Moi boas xente, que tal, como estamos? Benvidos unha vez máis aquí ao Radar. Mala idea ter encendidas as luces de Nadal polo que estou vendo na cámara grande que me estás vendo agora mismo, porque está deslumbrando moito, así que vou a calar. Pode empezar outra vez a gravar, pero vou a calar moi rápido e vamos a presentar o noso convidado. Estamos de Nadal, xente. Estamos de Nadal, estamos en decembro, conversa que están publicando en decembro, rematando o ano. Teño pouco de Nadal este ano. Bueno, teño noutra zona que non se ve na cámara, porque a xente que me coñece sabe que a min o Nadal encántame moitísimo, me gusta decorar e me gusta poñer cousas aquí na mesa onde estou. Hai moitas cousas tamén que non se ven, pero que me apetece poñelas, porque a min as vexo, me gusta o Nadal. E dito isto, vamos ir xa ca conversa, unha conversa que especialmente sei que hai unha persona que a vai a ver de principio a fin, unha persona que temos en común aquí o noso convidado máis eu, que cando lle digo que vai vir un rapeiro ou alguén así relacionado, o goza moitísimo, que é o noso queridísimo Borge Z, así que calo a boquiña xa, porque vou poñer xa en pantalla xente ao señor, o grande Festra. Como estamos? Moi boas. Boas, meu, que tal? Sí, seguro que vol que esta entrevista vais a flipar, porque además non se lo espera, non lle dixen nada, non sei ti se dixese algo, pero non lle dixen nada. Eh, eu, Vai sei, encantar. eu sei que lle fixen spoiler. Sí que lle fixen spoiler de que iba a Ah, salir. bueno. Porque xa chadeando que lle dixen, oye, contame aí algunha cousiña, tal, por algunha pregunta ou algo, así, algunha cousa comprometida que me dixo por aí. Entón, sí que lle dixen, pero ainda con todo, cando a vexa, o contido vai a ser, o sea, do contido Sí. sí que non lle vou a contar nada do que falemos. No, sabes, pero agora que empeza a mandar aí, cando salga a entrevista, 20 WhatsApps aí dicindo, nesta pregunta tiñas que haber contestado esto, tal. En plan un pouco mestre, que é o seu rol, joder. Sí, Pero, no, no, moi o ben. fai, o fai. A min cando, pois eso, por exemplo, estamos grabando isto cando se publicou a conversa con Queen Randy, que, bueno, coincidiches con era no Ceiba Rimas, que estivo Sí. no Ceiba Rimas este ano actuando e tal, publiquei a conversa e xa a viu ao toque, nada máis a publiquei a empezou a ver e xa me mandou un par de cousas de, non sei que tal, así apuntes do que falábamos, e me encanta cando o fai, porque a mí me maravilla que digo, por lo menos sei que teño unha Sí. persona que está atento ao que estamos falando. Sí, Que, de Vox sempre mola porque nutre moito e aporta moito además con hip hop en galego e tinta rebelde, así que, joder, é un grande. mira, É un dos meus mellores amigos, definitivamente. falaremos un poquinho máis delas despois, aí en profundidade, ou criticaremos un poquinho, ou lle daremos aí un poquinho de caña, pero, De Bill. lóxicamente, o protagonista hoxe eres ti. Me apetecía moito traerte. É certo que é verdade que o mundo rap, o mundo hip hop é o que menos se prodiga por aquí pola canle, non por nada, senón porque ao final, entre unha cousa e outra, pois é difícil ter todos os proxectos, pero me apetecía traerte, unha porque tamén Volk me falou moi ben, estás estreando o tema fai unhas semanas que saliu o tema, neste ano sacaches moita música, de feito, sacaches Sí, sí. cousiñas. Como está sendo ou como foi este ano 2025 para ti? Pois este ano foi bastante raro. Empezou, bueno, o ano pasado cando gañei o Ceiba Rivas, deume como un subidón de autoestima bastante importante. Porque eu antes era unha persoa que pois, non infravaloraba moito todo o que facía en torno a rap, ainda que leva moitos anos. A verdade é que este ano xa empecé con outra mentalidade, non? Empecé sacando disco, más bueno, empecé. Saquei algún tema solto aí pois, por xaneiro, se non me equivoco, e depois saquei o disco de Crudo, que ainda non era todo en galego, feito soltei un tema que era o de Vagalumes con Big Meu e Flor Infraganti, xalado para eles. Nada, empecé así bastante motivado, e despois volveu o Ceiba, o Ceiba aí pues, deu bastante baixón anímico antes de que chegara a data, pero bueno, xa profundizarei eso despois. Nada, depois agora ando sacando moita música, saquei Lendas de Pobo algo por setembro, que, bueno, o tema do premio do ano pasado. Agora, pues, saquei hoxe mesmo o Verbal Kendo 3 con Pedrido, recomendadísimo, vai vos molar se escoitades. Este ano, principios do ano que ven, conto sacar un EP en galego que máis tarde, ao final da entrevista, desvelarei o nome. Joder, é que é moita cousa, que non é tan sinxelo publicar todo o que publicaches, porque é tempo, son cartos, ao final dunha maneira ou outra sempre son cartos, e a motivación. Sí.
mira, vamos a falar, me apetece preguntarche un pouco por os comezos, non? Por dices que levas moito tempo no rap, levas moito tempo facendo cousiñas, pero acabas de dicir unha cousa que me gusta moito, esa motivación que conseguiches, ese quererte máis ou valorarte máis ao gañar o Ceibarrimas que, joder, como somos, non, os seres humanos que non cambiou nada en ti máis que gañar un concurso, non? Que oye, é a hostias, agora falaremos tamén do Cibarrimas, pero ti sigues sendo o mismo, sigues facendo o mismo, algo mellor seguramente, fuches mellorando facendo cosas, pero do que estabas facendo todo agora, pero como unha cousa, unha única circunstancia é a que che fixo dicir, veña, vamos con todo a demostrarme a mí mesmo e a xente o que podo facer. Sí, nada, que o día do Ceibarribas, bueno, se tú vas aquí, podería corroboralo, o día que ganei, o sea, ese día, foi moi nervioso. Porque ademais a mí, claro, como vivo en Mondoñedo, está aquí un pouco no cu do mundo, eh, pois todo me queda longe sempre, o Ceibarribas sempre me queda 2 horas a 1 hora larga, e claro, pois ao final tamén era un compromiso moito, por exemplo, que a miña moza que me acompaña a todos lados, que é un motor fundamental para min, eh, e acompañoume como sempre, claro, eu iba moi nervioso dicindo, vou perder en primeira ronda, porque ademais parecía o típico evento no que cada vez iba máis xente que os anteriores, de feito creo que foi o que máis xente foi, e eu pensaba, vou perder en primeira, vim aquí facerlles perder a tarde, ademais que sempre empeza co crack da pista, que a mí non me gusta nada ese formato, ainda que sempre acabei clasificando ben, pero nunca me gusta, porque parece super random, sabes, que se Sí, pode sí. pasar. Entón, claro, iba, vou perder seguro en crack da pista e tal. E iba moi mal. De feito, estaba ali, estaba super pálido e tal. Ao final, pues, foi o mellor día da miña vida en cuanto a batallas, sin ninguna dúbida, cual non me esperaba. Eh, e a verdade é que cando ganei, pois eso, pois fixo sentir un pouco e dicir, pues, ao final, mira, son capaz, simplemente tiña que creerme un pouco máis, porque alcancei niveles igual pois, de conciencia sobre mí mismo durante o evento que foi o que fixo gañar, porque os nervios deron paso a querer demostrar que estou eu e que pode ser o mellor si quero. Entón, por eso, despois, xa como camiña o resto do ano foi así, foi, mira, xa demostrei o que tiña que demostrar e agora que veña o que teña que vir e listo. É que, joder, ao final é certo, non? Que ti podes ter claro, porque ao final cando levas moito tempo facendo algo, sabes que che gusta, que o pasas ben ou que podes facelo, pero claro, falta ese tipo de motivación, non? Ese tipo de cousas que unha persona X che poida dicir algo, que gañes un evento, que participes de algo, que pase esa cousa que digas, que che diga a cabeza. Sí, joder, faino, porque total, que perdes, non? Por querer sacar música, por... A ver, perdes un pouco entre comillas o tempo e tal, pero non é tan fácil lanzarse a facer todo o que fixeches ti, o sea, que dende fora pode parecer moi fácil publicar música ou atreverse a que a xente te escoite, pero claro, non é o mismo estar nun Ceibarrimas, estar nun evento, nunha batalla, estar aí, esas cousiñas, que xa publicar algo que vai quedar aí para a posteridade, que o vai escoitar moita máis xente, é máis complicado atreverse a eso. A ver, o ceiba ao final é algo espontáneo. É un día, eu, a ver, por exemplo, as batallas non me gusta nunca verme. A mí gusta, por exemplo, pois, escutar os meus temas, pero as batallas non porque son moi diferente o que vexo en batalla o que son no estudo. Disfruto moito menos das batallas. O que pasa é, claro, eh, non sei, pues, foi importante porque eu cando descubrilo de casualidade, porque me saliu un reel en Instagram e dixen, hostia, podo chegar aí e destacar, pero eu nunca había rapeado siquiera en galego na miña vida en xeral, sempre só rapeei en castelán. E, bueno, ao final o primeiro ano que apuntei, pois a verdade é que perdín rápido en cartos, pero xa me vin bastante capacitado e xa, hostia, ano que ven podo facer cousas. Pois xa sí que me vin máis arriba e xa empecé a soltar, e aí desembocou pois, no evento do ano pasado, que foi, sin duda, increíble. E eso, o sea, eu estaba acostumado a non ganar nunca ningún evento, a ir sempre o típico comentario de, eres moi bueno, pero, vamos a ver, son tan bueno Te, porque non gano, sabes? En plan, joder, a min, claro, eu son unha persoa moi competitiva en xeral, a veces xoga de malas pasadas porque me cabreo e tal, pero a mí non me gusta ir e perder, a mí gusta ir e intentar dar sempre o mellor de mí. O problema era que sempre iba polos nervios, porque eu poñeme sempre moi nervioso, e ainda me pasa agora, pois sempre dou unha versión que non acabo tan contento ca versión que dou. Eso pasa sempre, verdad? Pero bueno, agora é verdad que se ganei, por eso dicía que cambiei, pasa de menos. Agora xa teño máis conciencia de ganador, por así decirlo,
suelo dar mellor versión por eso. É que esos comentarios de no, eres moi bueno, lo haces genial, es unha maravilla, Sí. están guai, non? Porque a xente o fai positivo, a xente o fai de boa gana, pero é certo que claro, a primeira vez que cho din, bueno, podes, o valoras o mellor ben, pero claro, cando, pues eso, vas a varias batallas ou vas varias cousas, é como, a ver, tan bo non serei, tan ben non farei, cando non hai Claro. un beneficio ou non hai unha recompensa. Non, a min, por exemplo, alguna cosa que me fai moita gracia que a xente me di, de vez en cando me di, pois que haces unha tarea de la hostia, unha labor increíble, e a veces digo, xa, pero en que o que fago eu, en que recompensa me trae, que consigo, tal. Porque é verdade que co tempo dis, hostia, por qué? Por que me dis tan bo non serei se eso, non Bueno, gaño, joder. ao final, ao final tamén gañar, por exemplo, unha forma de gañar é ter respeto Da dunha xente, cea ou da sí, xente, non sí, é sí. só, claro, por exemplo, os números ou todo eso é moi relativo, sabes? Eu non sei, hai xente que ten moitos números e preguntas por eles, pero todo o mundo os detesta ou igual son bots. Tamén hai xente que mete bots Sí, en gana a sí mismo. sí. Claro, estás en plan, a ver, sí, tes unha cousa que presumir, entre comillas, de cara á galería, pero non é nada valioso, sabes? Pero, por exemplo, igual preguntas pois, por ti e a xente vai falar ben de ti, que iso realmente é o importante. Mira, o dos números, xustamente no día no que estamos grabando isto, vin unha movida, subín un vídeo fai pouco a Instagram, dun sitio que ofrece playlists colaborativas para que os artistas enviedes cancións, vale, te envías a canción a playlist, entón, para poder estar nesa playlist, tens que escoitar ti como artista, o sea, ti mandas a canción, métente a canción na lista. Tens que escoitar esa lista todos os días enteira, mandar probas de que escoitaches a lista, e se non o faz un día, podes recuperar no fin de semana, e se non o faz durante todos os días, o sea, todas as horas que tens que escoitalo, sáquenche fora da lista. Claro, se hai 100 artistas e todo o mundo o fai, vas a aumentar o índice, vas a aumentar cifras, pero o que falamos, non sirve para nada. Que eso é unha Bueno, tontería, un engañabobos, realmente. sí, sí, é unha estafa, realmente. Bueno, hai xente que está obsesionada cos números e tal, é unha tontería, porque os números non dependen de un mismo, sabes? Tu podes sacar unha obra que igual sea moi boa e non lle chega casi naide, pero os que a escoiten que saben van dicir que é boa. E igual sacas unha merda e porque fai gracia ou porque tes enchufe, pois vai chegar moi Sí. lonxe. Eso, a ver, eso non vale para nada. E o que decías, o Pero bueno, respeto, porque, por exemplo, joder, eu xa che digo, con Volk falando tal e cual entre unha cousa e outra, me fala de ti, non? Alguna vez me ten dito, ou cando lle dixen, vou entrevistar tal, joder, que guai, non sei que, hostia, pois, a mí, por exemplo, que alguén como a Volk te teña respeto me fale de ti ou me diga que guai que o leves e tal, ou tes que levalo ou estas cousas, pois é certo que é o máis importante porque ao final as cifras sí. están aí e sí que é verdade que as cifras, home, axudan a que poidas pois ter unha carreira ou poidas vivir da música ou tal, lóxicamente, pero ao final, se ti ora, por exemplo, gañas o Cibarrimas todos os anos, pero chegas ali e de toda a peña que hai, de todos os que estades por ali, nadie che fala, si, sí, gañas o Cibarrimas, si, sí, serás o máis importante freestyler galego, pero o resto da escena vai dicir, mira que fillo de puta. Sí, al final, eso é así. Eso... A ver, gañar o Cebarribas é diferente porque para gañar o Cebarribas hai que ter nivel. Sino, ou hai moito enchufe que non creo que o haxa, No, non ten pero pinta. non ten pinta, non creo. Ainda que, bueno, o Bizmeu gana moitos, pero non creo que Ah, son justamente, son No, justamente. no, despois tiramoslle un poquinho aí a Big Meu, despois tiramoslle un poquinho de Big, que quero polémica, tío, eu quero polémica nesta canle, que teño que facerme viral de alguma maneira, o sea que despois tiramos un poquinho de Beef e a ver o que pasa. Vale, vale. Pero mira, vamos a poñernos en situación, porque estamos falando así un poquinho xeral de cousas e tal, pero vouche facer a pregunta que máis odio do mundo que se lle fai aos artistas, aos actores, a todo o mundo, non? É a pregunta que máis odio, pero que nesta tempada, como digo en todas as conversas, a quero facer porque non o sei. Que é, como te definirías ti? Como definirías a festa? Se ti fose outra persona dende fora, como definirías o que eres como artista? Uf, é complexo, A verdade é que nunca o preguntei nin a mí mesmo, pero bueno, se tuvese que decir, pois, a ver, Festa eu creo que é sincero, dice moitas cousas que eu como persoa, pois igual non me atreví a decir, ademais, bastante vacilón.
O sea, os meus temas, pois, tú escoitas sempre do disco e tal, por exemplo, atacolle moito, pois, eu que sei, vou poñer un exemplo, aos fachas e tal, atacolles moito, pero non lle suelo atacar igual como podería facer un Pablo Hasél máis serio e máis duro, sino que igual lles ataco sin quitar a seriedade, pero sí con máis vaciles, en plan, teño unha frase que dice uno contra todos, eh, bueno, la derecha es para cuñados, y no porque solo salen tíos. Sabes, cousas así, en Sí, plan, sí, sí. como bromas, en plan, que sei que o vai escutar un tío votante de Vox e vai decir, joder, que cabrón, e vaille joder. Tampouco pretendo que igual que a miña música vou cambiar o mundo porque é moi complicado, pero por lo menos que se leven aí un cabreo momentáneo parece guai. Pois vacilón, sobre todo vacilón e sincero, cru, joder, como dice o meu nombre do disco, pois tamén, bastante cru, en plan, non teño filtros, eu digo o que penso e se lle parece ben a alguén, ben, e se non, pois, vai igual, non vou cambiar. Home, ao final é certo que ti ahora, por exemplo, esa barra, eso que dicías agora ou calquera outra cousa que podes dicir, a que lle sente mal que lle joda. O sea, ao final, eh, Bueno, pa que andas con filtros? Pa que a ver, ao final a música é libre, non pode ser que só parezca ben cantar baladitas de amor. Eu teño discutido con xente que, pois, evidentemente, non comparte a miña ideoloxía e diceme, va, pero por que non cantas cosas un pouco máis alegres e tal? Bueno, a ver, o rap xurdiu da festa, iso é verdade, pero tamén xurdiu para expresar unha desigualdade social. E a min, ainda que eu non viva esa desigualdade como tal, vivo outras. E gusta transmitilo, gustame dicilo, manter a esencia pura, porque pareceme que hai moita xente que fai un rap solo por pegarse, porque está de moda ou por lo que sexa. A min eso non me vale, en plan, joder, o rap ten moita carga social, ten moita carga cultural detrás. Eu cando empecé a rapear era moito máis serio todo, sabes? Agora tamén, pero comercializouse todo moito, pero bueno, na sociedade capitalista que temos, ao final eso é normal, todo se comercializa. Por exemplo, o freestyle, que eu son amante do freestyle, fixo moito mal e moito dano nese aspecto porque atraeu a moita xente que igual simplemente pois, pues, gusta o freestyle, pero non conocen, xa por poñer un exemplo, non conocen nin a Tote King, que é grande, sabes? É un tipo super famoso. Igual nin o conocen a él, Sí, que van coñecer a mí, sabes? sí, sí, sí. Que No, é así. e máis, mira unha cousa, máis alá da temática de, só teño falado con Bolt, por exemplo, non, o de onde saliu o rap, o sentido que hai, non, no que facedes, que é certo que igual que hai outro tipo de música que vai unida pois a cancións de amor ou vai unida a desamor ou vai unida a outras temáticas, certo que o rap vai unido a unha temática de crítica social, a unha temática de contar as realidades da calle, non? Que eso é innegable. Pero máis alá deso que tamén falaremos un poquinho, é unha cousa que eu teño moi claro, tío. O sea, hai xente que te di, oye, por que non cantas non sei que? Pues faino ti. O sea, eres ti Claro. quen está creando a túa música, quen está creando as cancións. Ti queres facelo desta maneira, ti queres seguir honrando un pouco o sentido que ten o rap, pois o faz ti, o sea, eu non te vou a dicir nunca, oye, por que non cantas unha canción de amor? Se en algún momento igual te apetece facer unha canción para dedicarlle a túa moza, porque Claro. igual ese momento te apetece, pois o vas facer e xa está, non pasa nada, pero porque ti queres, non porque nadie dicho, nadie te ten que dicir o A que tens ver, que facer. é que os artistas, a mí dá moita rabia que me digan eso. Os artistas fan o que queren facer. Eu podo criticar o que faga un artista, pero eu non lle vou dicir, tens que facer isto. A ver, hai artistas que fan música que parece moi mala, vale, pero sempre que non seja música nazi ou tal, pois Aí non vou estamos. andar aí, claro, non vou andar aí, va, tío, pero mira, se eres un popero que faz pop, tío, pues non te vou escutar, pero tampouco te vou crucificar de decir, va, tío, pero es que tal y cual, ¿sabes? O sea, puedo criticar, por ejemplo, si me dices, nada, yo, o sea, bueno, si me dices que faz música rap e tal, que faz hip hop, pero realmente faz todo comercial, super melódico e tal, e digo, bueno, a ver, hip hop non No. faz, sabes? Pero bueno, por lo menos é verdade tamén, que eso poño en valor, que gastaste o teu tempo e os teus cartos, que, sobre todo na música independente, que é a maioría, ten moito valor porque ao final naide pensa neso. O sea, eu, por exemplo, saquei un disco e o meu disco costoume moita pasta. O disco inteiro costoume máis dun sueldo meu, que vale, que como foi repartido, pois non o notei tanto, pero costoume Pero son cartos. prácticamente máis. Claro, son cartas que podería gastar ver outra cousa. Eso poñelo en valor porque sea mellor ou peor, pois mira, o tipo polo menos molestouse. Intentar aportar o seu grande area, que tamén é un valor.
é válido, vaya. É que eu sempre defenderei, é unha cousa que teño feito xa algún que outro vídeo, e seguirei no facendo, e seguirei no aproveitando cada ocasión. Hai unha cousa que hai que criticar. Cando se fan cancións, eso, de temática facha, cando se fan cancións que se Claro, falan de cousas que non hai que falalas, nin hai que defendelas, e cando se fan cancións para normalizar actitudes ou circunstancias que ao contrario, o sea, eso hai que criticalo. Agora, eso sí. é como se, por exemplo, home, se eu agora saco unha canción de rap, criticádeme porque vai ser unha puta mierda, xa te lo digo, e merece a crítica. Pero No, pero Pero a crítica constructiva, non crítica de plan de, buah, es que eres un tollaco. A ver, si, o sea, quer decir, eu un facha podo criticalo porque está mancillando, o sea, a idea do rap é totalmente contraria, e naqueles horas se venden a película de que non, bueno, realmente sí, é todo o contrario, entón, estarlo mancillando, eu non podo respetar eso, porque hai eu unha sou un amante da cultura hip hop. hai unha rapeira, se non me equivoco, bueno, rapeira, Buah, creo que era rapeira, o sea, de fai tempo que facía cancións, o sea, non digo rapeira porque sí, facía rap en condicións antes, que agora está sacando cancións con Vox ou sacando cancións de Vox, me parece, que sí, cando vexo Ani eso, Coril. digo, tía, o sea, ao que falamos, non é que non é que un estilo xenérico. O sea, é un estilo que o que falamos, está unido a uns valores, a unhas circunstancias, e esa, por exemplo, sí que está mancillando Claro. o que facedes o resto. Eu creo que esa chavala realmente é falta de principios, quero decir. Eu creo que veo aí un Un foco filón. de atención, de decir, claro, decir, va, mira, se eu fago unha canción agora e colaboro con estos, vanme dar un montón de views e tal. A ver, eu non me explico senón porque unha persoa que ni siquiera é española ten que andar dando esa mensaxe así tan tóxica e demás, son tóxicos, tío, que non aportan nada, sabes? O único que aporta é destrucción, toxicidade mensaxes erróneos que calan na xente. O problema é que calan na xente. Agora hai moita xente que eu, por exemplo, a veces vexo Twitter e tío e ardo, porque digo, tío, non pode haber tanta xente dicindo ni derechas ni izquierdas, el hip hop es, vamos a ver, tío. O hip hop, por lo menos en España, que unha cousa é o hip hop americano e outra cousa é o hip hop español. Pero aínda así ambos van da man, porque al final, si tú eres un racista, pues é moi raro que seas un racista de izquierdas, que decir, haberá algún, pero é moi raro, tío, é casi rarísimo. Sí. En cambio, o hip hop original pues defendía eso, estaba a favor da lucha contra o racismo, da lucha contra a desigualdad. Valores que non é por sentir superior, pero son máis ligados á esquerda que á dereita. Vamos deixalo aí. Hmm. E en España, ainda encima, pues, tiña unha carga política moito máis moito máis arraigada porque o rap de España sí que si ves a maioría de rapeiros old school ou eran comunistas ou de izquierdas. Claro, ven agora unha tipa dicíndoche que non, bueno, pues que digan misa, sabes? Pero non foi a primeira, que xa os hubo antes tamén, Sí, peores hai aí, outros pero casos. bueno, Xusto se me viña o dela, pero sí que hai outros casos. sí, Mira, despois preguntarei volveremos a falar tamén do tema de gravar, da calidade, de criticar estas cousas, cando ahora sí, xa te pregunto un pouco máis polo tema, pero apeteceme ir un poquinho máis para atrás para que moi rapidamente me contes os teus inicios, un pouco os teus coqueteos, un pouco o porqué do rap. Eu entrevistei, creo que dúas conversas antes que a túa, a uns rapeiros de Badalona, se non me equivoco, Crime, que sacaron agora un disco, falamos un pouco dos seus comezos, que estaban aí no parque, estaban aí cos colegas e tal, que un pouco o habitual, non normalmente, pero que foi o que a ti te fixo, bueno, decantarte un poquinho por este mundillo, por empezar a coquetear con él, por facer as túas primeiras batallitas no parque ou esas cousiñas aí cos amigos? Como foi eso? pois eu empecé moi cedo, tío. Empecé con 8 anos. Estaba É dicir que eu empecé na música solo, o sea, as batallas de gallos tardaron moito en gustar. Feito hasta os 16 anos, repudiábalas. Pero bueno, Hostia. primeiro empecé cos temas. Sí, sí, odiábalas a muerte. Pero empecé cos temas e tal. O meu primeiro contacto foi basicamente que un chaval da miña clase veu facer un traballo de conocimiento del medio a casa. Entón, claro, evidentemente, con 8 anos, pues, non íbamos facer unha maqueta. E dixo o chaval, tens que escuitarte estos temas e tal, que te van gustar. Dixo, bueno, van gustar, o daquela non escutaba ni música, o daquela a miña vida era xogar ao Pokémon e a Zuma Eleven e nada máis. Non escuitaba nada de música. Pero puse o meu bif este de Porta con Aloy, el de Pórtate bien, que ahora Aloy acabou
derroteros malos, pero bueno, daquela era distinto. Puxo o bici, se dice, Dios, estou dicindo un montón de tacos, que tosta, cando és un pícaro, pues, Claro. chama a atención, é unha cousa que che faz gracia. Eu primeiro empecé, pois así, como que me facía gracia, empecé a indagar, depois empecé a indagar, pois, en violadores del verso, por exemplo, acórdome que non me gustaban porque sentíame como que non me correspondía ca miña edade, o sea, víalos tan maduros para mí que decía, va, isto cando tiña 20 anos a me gustar, pero por ahora que non podo permitirme escutar isto. E escoitaba outro tipo de rap, digamos, pois, máis daquela época máis comercial. Hmm. Pero sí que empecé así, empecé a escoitar moito rap, empecé a intentar escribir, o que pasa que era malísimo. Non sabía improvisar, de feito, acórdome que no colegio tuve bastantes problemas de peleas e tal, porque a xente que se metía cos demás no cole, porque claro, eu iba de rapeiro, na ESO e tal, en primeiro de ESO de rapeiro, eles sí que conocían máis da cultura, que eran maiores que eu, pero eran matones ao fin e ao cabo. E claro, cando se enteraron de que eu era rap, bueno, era rapeiro, intentaba facer rap, intentaron acercarse a mí, pero como medio burlas. Pero claro, a min sempre me molestou moito que eu intentara pisar e eu sempre lles contestaba. E sempre, pois, empezábamos a rapear en corros, pero eu non rapeaba improvisando, eu soltaba temas, porque eu non sabía improvisar. Acórdome que eles pensaban que era improvisado, pensaban que era buenísimo. Hasta que un día nunha canción, xa unha canción sei que era, dicen, non sei que, soy KCO. E dixeron, como que eu soy KCO? Claro, se caeron, que aí hubo peleas, hubo broncas, hubo amenazas, hubo de todo. Hostia. E nada, despois pouco a pouco pois xa foi medrando a cousa. Xa empecé a escutar máis rap variado, máis diferente, un pouco de americano e tal, empecé a tontear, e con 16 anos descubrín as batallas, empezaron a gustar, ainda que antes odiábalas, pero non sei, aí cambiou moito a perspectiva. Empecé a escutar un pouco de batallas e tal, empecé a indagar un pouco máis, a apuntarme a batallar, que, a ver, eu sempre prefiero a música antes que o freestyle, pero o freestyle é moi bo para mellorar, porque ao final coñeces xente, faz contactos e practica, joder, ao final practicas o rapeo, sabes? Eh, é unha forma importante tamén de ir mellorando, a mí serviu moito. O que pasa é que sí que é verdade que eu, se para min fora de retirándose do freestyle, iría da música. Se pudera elegir eso, faría eso. É que, Sin joder, duda, vaya. eu vexo o freestyle como eso, como unha oportunidade perfecta para, pues, para mellorar a forma de rapear, mellorar o incluso imagino que a hora de pensar letras, a hora de pensar, bueno, como facer cancións que sí que xa vas a gravar ou vas a tal, o freestyle tamén ten que axudar a hora de que como a mente te vai máis rápido ou o contrario, non? Che saca un tema e ti pensas a resposta, pois igual tamén te ven a posibilidade de, hostia, pois vou a escribir sobre isto, vou a cantar sobre isto, vou a dicir esta referencia nun tema ou tal, porque claro, Sí. o ir ca mente en blanco e con todo o papel para escribir, ten que, joder, tens que mellorar, por exemplo, vexo cando suben os dos Rimas e tal, vexo a xente, alguna persona, pois eso, dun ano para outro e tal, ou mesmamente Volk, por exemplo, do primeiro ano ao último, que lle vi un vídeo, digo, joder, hostia, mólame que lle noto máis soltura, lle noto moito mellor, e eso axuda innegablemente, o sea, é algo que está aí, Claro. que se pode comprobar. Claro, que ao final son estímulos diferentes aos que vas acostumando o cerebro e vaite facendo mellor. Sí que é verdade que podes adquirir moita estructura, podes adquirir personalidade, podes... Pero eu creo que se queres ser un bo artista tens que empezar primeiro pola música, porque se non notase moito. Cando un freestyler empeza co freestyle e depois saca temas, se te fixas, o sea, unha persoa que igual nunca escoitou rap non o vai notar, pero as persoas que sí que temos un pouco de coñecemento nos esquemas métricos e líricos da xente notase. No flow e todo notase. E claro, a min eso xa non me gusta. Por eso eu me alegro de empezar cos temas, porque eu cocei cos temas e depois a fun a freestyle por diversión. Pero realmente empecé polos temas e te digo, a miña meta sempre son os temas. Eu vou ás batallas por patrocinar os meus temas. Que sí, que despois vou ali e quero ganar, evidentemente, porque eu son competitivo e non me gusta perder. Pero, pero eu vou para patrocinar os temas e para patrocinar a miña carreira musical, que é o importante para mí realmente. Por, Non tanto un título que, bueno, título tipo. sí, o que falamos, é como, por exemplo, que publiques un tema e con ese tema te pegues moitísimo e o resto non teñen escoitas e a nadie lle importa. Está guai, non? Ter un tema que te pegues a hostia, pero o importante sería manterte, que todos teñan un certo nivel de apoio. Pero mira, que crees que, ahora en perspectiva, ahora que bueno, lembramos este momento, non? Que a ti non te gustaban as batallas e de repente, bueno, estabas máis interesado por elas,
Que crees que puido pasar aí na túa cabeza ou que viches para que a perspectiva cambiase tan radicalmente? É que foi unha sucesión de cousas. Ao final eu estaba na ESO aínda, estaban justo en cuarto de ESO, foi o último ano. Eh, eu viña dunha, o sea, viña dunha escola na que os rapeiros pues, criticaban moito o freestyle, que ao final, non só un momento, eu tamén o facía, despois perdín esa crítica e agora un pouco pénsola, porque ao final sí que vexo que tiñan razón, pero bueno, eso é outro tema. Eu naquele momento pues era típico que decía, va, las batallas, esto son cosas de tollacos, esto nada, esto no, es una mierda, esto no sabe rapear. A Arcano, por exemplo, puñalo a parir sempre, sin haber escuitado nunca. Bueno, que pasa? Depois os meus amigos, evidentemente na ESO, pues eles que escuitaban batallas, e eles sabían que eu rapeaba, o que pasa que eu rapeaba para min, porque daquele non tiña nin temas públicos. E nada, pues empezaron a ver batallas, a comentar a Red Bull e tal, e eu, pois, un día, pois, saliume unha batalla de underground de un tal Ensimen, non sei se coidas, non é moi conocida, Ensimen e FR, saliu a batalla e dixen, hostia, pois isto está guapo, tal. Empecé a indagar, máis recordoume moito aquela época na cual eu improvisaba en corros, bueno, improvisaba, soltaba temas de outros en corros, e dixen, buah, pois de verdade estaba guapo. E un día, fomos de excursión a París, de excursión de fin de curso, e dixeronme todos, va, vamos a organizar unhas batallas aí na planta de baixo do hotel, que era o -4, e aí sempre estábamos toda a noite pois, de festa, tal, bueno, de festa, pintando a bona. Sí. Dixeron, va, vamos a organizar unhas batallas e tal. Dixeronme que participara, porque claro, eu como sabían que rapeaba, pensaban que tiña que ser o mellor, pero eu nunca había improvisado. Que pasa? Así que é verdad que de escuitar temas, pois eu se tiña un mínimo de nivel solo por rapear os temas. E sabía improvisar un mínimo. É verdad que daquela, pois pensábame todo, en plan, escuitaba a terra e mar, estaba na cabeza, va, non que dicille isto tal, pero sí que sabía rapear un pouco. Aí sí que lle pillei o gusto, porque además aí descubrín que me molaba moito por sorprender a peña que rimas e tal, e dixen, va, pues vou empezar a darlle oportunidades. E empecé a practicar, empecé a apuntarme, e obsesionei moito. Depois acabei obsesionando muchísimo con as batallas. Indo a batallas, de feito, fixe unha organización de batallas, que agora xa non existe, que era a Mariña Battles, que agora evolucionou ao Xara Fest, non sei se o coñeces. Sí, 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 sí. Eh, pois, antes era a Mariña Battles, organiceilo con dous amigos meus, Hostia. e iba a peña, de feito chegou a Gacir e tal, que foi contra min 2 veces, ganoume nas dúas, pero bueno, teño Hostia. no currículum teño eso. Sí, sí, eso é a historia Qué oscura bueno. de festa. O sea, porque eu xa sí que, Nadie sí sabe. que coñezo, pero non sabía esta parte previa e non sabía tampouco isto que estás a decir. O sea, ten que ser guapo. Mira, falaremos un pouco deso tamén, do que é o éxito, das cousas importantes do camiño. E para min, por exemplo, o éxito xa é que ti compartises, bueno, tablas que tiveses esa cousa con Gacir, que dos poucos nomes, o sea, dos poucos, coñezo nomes, pero dos que coñezo eu, que me dis un nome que coñezo, que está guapo, non? Ter esa cousa no teu Sí, sí, o currículum un sea, pouco, joder, mola. joder, a día de hoy sinto algo mal con Nacir, porque eu daquela, te digo, era ainda moi niñazo, tiña 17 anos, cando me ganou, a min nunca me gustou o estilo Gacir. Sempre me pareceu, pois, o típico, super mal rapeiro, pero bueno, claro, el ganou, batallando, o sea, batallando ganou, me tomou un baño. Claro, eu estaba moi enfadado con él, eu estaba, como pudo ganar este, como, Dios, eu estaba super, naquela época da pubertad que estás super tóxico, Sí. que tal e cual, e Gacir, como que intentou acercarse moito a mí, e intentou como levarse ben comigo, de feito contestaba máis historias, pues ya de, va, suerte hoy, tío, no sé qué, tal, super buen rollo. E eu, super borde, en plan, gracias. En plan, venga, chao, sabes, super payaso. E agora sinto de mal, porque chaval, a ver, chaval non me fixo nada, realmente, simplemente me ganou, pero eu daquela na miña cabeza era un enemigo aférrimo, tío. E sempre estaba buscando como, mira, esta se la preparó, buscaba vídeos e decía, mira, esta arriba se la preparó, esta arriba también. Bueno, un pouco época tollaco que creo que temos todos. Sí, sí. Eh, nada, a ver, agora non creo que vexa isto, pero se o ve, pido disculpas por o meu nivel de hijo de putismo nese momento, pero pero nada, que todo ben, o sea, moi ben. O que pasa é que non foi moi bonita a época esa, porque tiñamos moitos problemas ca xente chunga do pueblo, porque, bueno, xa che contaréis despois si surse, pero flipas, o sea, problemas heavy, tío. Pero mira, esto que decías agora de ese momento, non? No que eres un pouco máis tolai, que sei un tollaco, non? Que te eres máis borde que a xente, que ao final creo que todos, en máis ou menos medida, o tivemos, por desgracia, algúns canto máis maiores e cando teñen ese momento, en vez de cando eras
sí, neno ou adolescente, que, joder, ao final ti pode gustarche máis como igual agora, non? Con algunha persona que podes coincidir con nos Cibarrimas ou en outras batallas nas que podas participar. Podeche gustar máis ou menos como fai, pero ao final gañanche se che gañan, salvo que sexa unha cousa moi cantosa porque hai un amaño, non é culpa deles, é dicir, ao final hai unhas persoas que deciden e xa está. claro, Podes estar máis contento ou menos por perder ou por gañar, non? Estar máis feliz ou non, tampouco sí, tes por que pagalo, non? Como dicías, pois sendo borde, con alguén que ademais te está claro, falando de ajá, boas, non? Que quere manter unha relación que, oye, dirás ti, pois, mira, non me claro, gusta como rapeas, pero eres un tío de puta madre. Que é claro, absolutamente claro, claro. compatible as dúas cousas. Hai moitos, joder, o sea, hai moita xente, pero me gusta como rapea, pero sombra. Pero non quero dicir isto que está a dar algo por aludido, non é a intención. O sea, Digo unha cousa, a espérate, maioría dos meus amigos me Esto, gustan. esto falei no, nunha conversa tamén anterior sobre escribir cancións de desamor e sobre parellas e tal. E cando alguén se dá por Mm. aludido sen dar nomes, o problema non é de quen o di, senón de quen se dá por aludido. Cuidado, Ya. Pero bueno, vamos a A non ver, meternos con tamén, xente que non vai a claro. ser. No, o sea, vamos, eu no maioría da peña que podo ver batallar e tal, a maioría da xente do Ceiba parece que son buenos rapeando, sabes? Pois tamén evidentemente, pois sempre hai xente que a mí non me gusta. A mí, por exemplo, o estilo, pois, estilo Gacir, non falo de Gacir, que tamén, pero bueno, non Sí, falo de Gacir, falo a do forma, estilo, sí. pois, ese estilo de a forma de rapear, pois a mí non me gusta, non me enche, pareceme que non é unha cousa que sea artística realmente, o sea, é moi boa para ganar nun formato, porque evidentemente é a máxima expresión dese formato, pero pareceme que como rapeiro, tío, pois deixa moito que deixar ese estilo. Claro, pois calquera que poda darle por aludido, o sea, sí, a ver, si colaboro contigo, gustasme, eso é para empezar. O sea, que Sí. toda a xente que falei va a colaborar e tal, que non se dé por aludidos porque porque me gustan, evidentemente. Eu non colaboro con alguén que me gusta por moito que poda dar repercusión. Eu teño principios aí. Eh, e nada, o sea, os estilos cada un ten o seu, tamén haberá moita peña pois que igual eu lle parezca malísimo ou que pensará que ganei o Ceiba Rimas por potra ou tal. Bueno, todas as opinións, entre comillas, son Sí, respetables, o que máis ou menos. falábamos antes, sí, Que sí. pasa? Sí, pero en plan, unha batalla sí que aí sí que estou de acordo, non, sei, non te debes enfadar nunca co teu rival, vamos, salvo que me digas que é un tipo que anda amenazando ao jurado e lle votan por eso, pois aí podes decir, joder, Hmm. pero como eso é moi raro, eso a mí nunca me pasou. Bueno, nunca, entre comillas, pasou unha vez, pero bueno, aquel era máis pequeno, entón tampouco tío en cuenta. Pero sí que é verdade que, joder, pues eu, por exemplo, no Ceiba Rivas teño batallas nas que pensei que non perdía, ainda me pasou este ano, perdí unha batalla que para mí non perdía, pero non me podo enfadar. Non enfadar nin co xurado, porque xa considero que son unha persoa madura como para decir, va, mira, tío, pues, cada un ten o seu punto de vista, igual para eles perdía, pues vale, tío, respetable, xa está, para mí non é así, bueno, Hmm. xa está, pero moito menos co rival, tío, porque o rival que culpa ten? O sea, eu teño rivales, tío, que me pediron perdón porque pensaban que ia Que ganar te eu. Dicía, tío, a ver, mira, non me pidas perdón porque me faz sentir a mí mal, sabes? Eu non teño culpa de nada, ni tú tampouco. Me No, faz al sentir final, mal, joder. ti cando te escribes estas movidas, xogas con esto, é dicir, Mm, ti vas a gañar, ti vas claro, a perder, o por qué? Ao final, a xente do xurado, entendemos que todo o mundo que participa de xurado en calquer evento é profesional, pero é profesional e ten os seus gustos, sí, porque, quero dicir, a min eu teño claro que eu nunca fui un xurado dun concurso de nada, musical nin nada, pero a min se mañan me chaman para ser xurado de X concurso e houve ese concurso, eu intentarei ter unha opinión moi realista e valorar as cousas fora do meu gusto personal, non? Intentar valorar o tipo de música, a calidade da grabación e estas cousas. Pero innegablemente sempre vas a pesarte o teu gusto personal. E, por exemplo, ti agora, se vas de xurado dentro duns anos, como experto e como tal, pois igual te vai o que falamos, te vai alguén a participar co estilo que decir, non, como estamos falando, e igual de primeiras, xa como é algo que non te ya. gusta, bueno, vaiche costar máis igual darlle o pase, o voto, non, a A esa ver, eu, persona. eu se fora, o sea, se fora xurado, a ver, eu intento tamén separar os meus gustos a veces de o que sei que teño que gustar. Eu, por exemplo, imagínate, eu poñer un exemplo. Pode vir un estilo Gacil contra Big Meu. Big Meu para min é un dos meus raperos en galego favoritos. Mira o que estou dicindo, que os rapeiros é raro que reconozcan isto, O sea, é moi raro, é máis dun amigo. A min Big Meu é un dos mellores en Galicia, me encanta como rapea. Pero se Big Meu se traba 3 ou 4 veces e outro estilo Gaciri vai a machete, por moito que me guste Big Meu, ainda encima sendo un amigo, non lle podo botar. O sea, Hmm, que decir, pois mira, tío, pues, represa, practica máis, ahora que vai volve, sabes? sí. Pero nada, pero xa está, non,
ainda que non me gusta o estilo do outro, si é verdade que, por exemplo, se igual están moi igualados, ou tan igualados, e hai que mollarse, pois evidentemente terei que mollar polo que a me gusta a min e polo que a me transmita. Se está igualado se é réplica, votarei réplica, que é o máis xusto, pero se non hai, como no Cebarrimas, a maioría de veces hai que votar, non te podes votar réplica, pues farei o que me gusta e está, sabes? Pero, bueno, tamén ser xurado ainda me falta, porque a mí non me gusta nada, porque a mí me gusta moito estar aí na salsa, non estar aí solo votando. Gústame dar show. Mira, ahora vamos a meternos a falar da túa música, de cando empezaches a querer publicar, e xa todo este ano, non, que levas feito, pero así unha última cousiña das batallas en xeral, que é algo que comentaches, que é algo que eu agora xa empezo a entender, pero que, claro, sou unha persona que eu escoito moita música, é certo que o rap, non, é o que quizás menos escoito, do que menos controlo tamén, non entendo moitas cousas, pois, o funcionamento de moitas cousas, non? Entón, unha cousa que eu non entendía cando vía en redes, eh, batallas, o sea, como críticas e tal, a por que os rapeiros non lles gustaba moitos as batallas, non? Era algo que eu non entendía o por qué, e agora xa empezo a entender un poquinho o porqué deste pensamento, pero claro, a min como persoa allea, non, a todo isto, eu cando veía eso, teño que recoñecer que cando algún colega, non, tamén rapeiro, algunha persona que pasou por acá, o que coñezo a raíz desto, que eu lle vi algún comentario e digo, pero por que lles molesta tanto as batallas? Por que Yeah. o poñen como tanta cousa? E agora entendo un pouquiño máis, pero sí que dende fora, a mí personalmente non entendía A ver, esa circunstancia. eu agora teño unha opinión máis formada, o sea, a mí pareceme que as batallas, o malo que teñen as batallas é que están moi masificado. E agora, eu creo que, por exemplo, igual, fai 15 anos ou 20, pois, tiñan máis respeto. Ainda que eu creo que sempre todo o estigma, porque as batallas en España surdiron de 8 millas de Eminem, de Estados Unidos poucos raperos hai máis denostados polo movimento hip hop que Eminem, con lo cual todo o que vella de aí xa vai ser automáticamente mal. Que pasa? Eu, para min está mal odiar as batallas. Por qué? Porque as batallas son o orixe do rap. O sea, realmente o rap, o hip hop, non polas batallas como tal, pero sí que empezou moito de aí. Os rapeiros daquela, na época do Bronx e tal, enfrentábanse en batallas que non eran improvisadas, que eran batallas escritas, pero eran batallas. Pues claro, renegar de eso, odialo, parece un pouco complicado. Que pasa? Sí que é verdad que eu diferencio entre o que che digo, pois, o estilo de rapero e batallero que solo escuita batallas, que empezou con 15 anos gracias a ver un vídeo de Chuti, para min eso pode te respetar como ser humano, porque calquera ser humano máis ou menos merece respeto, pero como artista non, tío, porque para min eso non é arte, eso simplemente é, pois, eres un deportista, se queres chamarte, Sí. está moi ben, non faz dano a naide, pero eres un deportista, non eres un artista. E despois, os rapeiros, pois, como podo ser eu, seguramente, pois mira, seguramente vou dar nomes, Vigmeu, Gallego, Ceiba, Volk, pois a xente seguro que empezaron por temas, non por freestyle. Entón, a xente xa ten unha base de antes. Por eso tamén, casualmente, parece que rapean mellor, porque escuitas os temas e ves unha diferencia moi real entre os freestyle e os temas. Cousa que igual, pois escuitas a en Si Palillo, de Cuenca, pois non hai a diferencia. Por qué? Porque en Si Palillo só escuitou 4 vídeos de Force, non escuitou nunca pois, Bob Deep ni nada. Claro, entón eu creo que o odio ven aí, ven da masificación, ven do capital que, o sea, al final é inevitable, porque todo o comercio neste mundo, por desgracia, eu creo que ven de eso. Eu creo que igual, un rapeiro bella escola, exemplo, eu vou usar a Volk de termómetro. Volk é unha persona das que máis da que coñezo, das que máis sabe de hip hop e de rap, Sí, sí, e é sí, unha sí, persona con sí. criterio moi formado. Non é... A min Volk, por exemplo, sempre me fastidia, porque cada vez que paso un tema, sempre ten algo que dicir que me toca o carallo, pero paso yo igual para mellorar. Pero sempre me fai sentir mal a veces. Entón, claro, a min que Volk me respete, pois me fai sentir ben, evidentemente, porque en un Volk solo, sabes, como Volk habrá 15.000 personas que sabrán incluso máis que Volk, Sí. sabes, pero Volk é o exemplo poñer agora. Claro, entón eu creo que é importante diferenciar. As batallas non son todo zollacos, nin son todo nenos que empezaron por chute e por forza. O sea, hai xente de todo. Por exemplo, hai unha barra de Il Pequeño que dice que improvisé en la vida dándome las el freestyle. Digo, tío, a ver, joder, Il Pequeño se me escuita a mí no Ceiba Arribas, pues pensará que son un deses, pero que non teño nada que ver. Teño moito máis que ver con Il Pequeño que con Chuti, sabes? Pero bueno, ao final tamén é un pouco a ignorancia, por así decirlo, de non nutrirte deste mundo que podía ter eu cando tiña
15 anos que lo odiaba a muerte, pero era por eso, por ignorancia. E despois creo que tamén, dende fora, creo que hai que saber diferenciar o que poden ser as batallas de Red Bull, as batallas da FMS e todas estas causas que xa, bueno, son batallas, pero sí que teñen esa parte máis comercial, entre comillas, esa parte de 50 patrocinadores, esa parte de buscar as cousas que chamen máis atención, as batallas que chamen máis atención, estas caralladas que poda haber aí, de cousas como o Ceiba Rimas ou outros tantos eventos máis underground, como criticar a música de X estilo, que oh, es que el reggaetón, xa hai o reggaetón máis comercial, despois hai o reggaetón original Eh, que pode ter un certo máis valor ou unhas letras que non son tan machistas nin tal, non? Hai que tamén ver os diferentes niveles, non? claro. Que non Que é non o é todo mismo. blanco e negro, boludo. Non é todo blanco e negro, hai cousas buenas en todos os lados, sabes? Eu tamén hai xente que igual é máis estilo, por exemplo, máis batallero tal, que a mí tamén me gusta. Non son, por exemplo, a mí, o meu batallero favorito é Sweet Pain. E Sweet Pain non é un tema, será un tema, non é un tipo que ande destacando pola música, pero a mí como batallero vamos pelos de punta. Hmm. Que pasa? Pois se me preguntas o meu rapero favorito non se vou dicir Sweet Pain nin de coña, non entrará ni no top 50, pero bueno, pero é un tipo que respeto moito. Hmm. Pero hai que saber tamén diferenciar entre o que é, digamos, o peor e o mellor. Hai xente de todos. Hai xente que aspira a ganar unha Red Bull e nunca vai sacar un disco, sabes? Bueno, pues é respetable. Sí. Eu sempre digo, eu non devo criticar, salvo que te das desde rapero e tal. Entón, diría, mira, tío, a ver, eres moi buen batallero, pero rapero non eres. É que Tampouco te vou odiar exactamente. por eso, pero vou criticar. Hmm. Pareceme, bueno, é como se eu por sacar música e digo, va, yo soy músico. Bueno, a ver, eu son rapero, eu escribo e compoño e rapeo, pero eu non sei tocar, por exemplo, un violín, sabes? Non teño nin idea. Entón, músico. Bueno, músico pode ser poderías considerar músico un productor de la Virgen, que fai beats propios e tal, pero músico, eu non son músico, eu son rapero, son artista, si queres, non músico. Falaba desto máis en profundidade sobre a raíz dun reel con Volk. Mira, voulle dicir a xente que está escoitando isto, que pode estar vendo isto, como sempre xente en YouTube e Spotify, próximamente en iVoox, si la vida me lo permite, e subo todas as conversas que teño pendientes para subir en iVoox. Pero cada vez que nomeamos a Volk, chupito, a ver como acaba a xente de borracha, que van a acabar petados, pero falamos un pouco deste tema con el, do que é artista emerxente e demais, porque sí que é verdade que a veces caemos en nomear ou en etiquetar cousas que tampouco teñen por que ser etiquetadas, é dicir, ti ahora sacas temas, rapeas, tal, vale, eres cantante, eres rapeiro, eres tal, pois eres unha persona que compartes a túa arte, eres artista, quizáis, eu creo que sin máis é dicir artista, porque estás compartindo arte. Cantante, artista emerxente, rapeiro, que sei, xa hai máis matices aí para moitas cousas destas etiquetas que existen. Buf, a ver, o tema de artista emerxente é moi relativo. Tamén eu ben artista emerxente é que o problema que teño é que eu chego tarde sempre estas cousas. Entón, entero moi tarde do que son. Eu ainda a día de hoxe teño moi claro que é un artista emerxente. Eu pegándome, cando descubrí o termo, pensaba que o artista emerxente era un artista pues, que estaba empezando a pegarse. Pero claro, despois ves un tipo que ten 100 visitas e chamas artista emerxente. Bueno, artista emerxente de que? O sea, versiche da nada e sigues na nada, sabes? Non eres emerxente, eres en todo caso de artista estancado, sabes? Que te digo porque son un artista emerxente. Por ter un tema con 13.000 visitas, bueno, sabes tú, eso non é ser un artista emerxente, son un artista de punto. Pero eso son todo, eso creo que é todo comercio, sabes? Simplemente querer etiquetar, é como a música urbana. A música urbana, toda a música urbana, toda a música se fai na urbe, sabes? A única música que non é urbana pois será a música que se fai no rural, e relativamente, porque a urbe é un grupo de xente, co cual toda a música ten que ser urbana, por definición. Pero chamante música urbana, engloban igual o meu rap, que é un rap moito máis pureta, moito máis vieja escuela, mételo no mismo saco, por exemplo, que metes a, pois mira, Queen Ready, sabes? Que non nos parecemos en nada, sabes? Que decir, non é bife, joder, digo en plan, Sí, sí, porque no, no, a ver, é me parece que innegable, es, ti escoitas o que faz ti, escoitas o que claro, fai Queen Radio, escoitas o que fai outra xente da o escena calquera, galega, o Easy Guy, ou moita xente, non ten nada que eso é, ver. sí, sí, sí. O sea, podes decir, eu son un rapeiro, ou en sí, ou b-boy, como queira chamar, pero, coño, decir música urbana, para min eso é a radio, tío, que ao final é o que move todo. Mira, Deberíamos estar todos unidos, pero de outra maneira. eu aprendín, eu levo casi 5 anos, 5 tempadas, 4 anos e pico facendo contido musical,
quédame moito para aprender e hai moitas cousas que nunca chegarei a aprender. Eso é unha cousa que tamén teño claro, que moita xente vai de sobrada e creo que aquí ningún de nós sabemos todo, sabemos cousas, pero nunca vamos a saber todo. Pero, claro, eu caía moito en etiquetas como de artista emerxente, caía moito en etiquetas de xénero musical, e unha cousa que cada vez teño máis clara é que, primeiro, artista emerxente, o que falamos, unha persona que ten 100 ointes, que leva 2 días, é emerxente. Unha persona que leva 10 anos e ten 1000 ointes, sigue sendo emerxente? Pois non, porque xa leva 10 anos facendo música. Un artista é unha persona que fai música ou o que sexa. E cos estilos o mismo, porque tamén tendemos a ter que etiquetar cousas obligados pola industria, obligados por como funciona todo o mundo da música, e que etiquetar todo dunha maneira tal e como te obligan dende fora é o peor que podes facer, porque ao final eu co de música urbana e tal, con Volk teño moitas coñas, chupito xente, outra vez, con isto, porque sí que é verdad que eu moitas veces o uso por descoñecemento, moitas veces do estilo específico do que se está a facer, o uso por eso, pero é como, joder, urbana, parece que ninguneas tamén, non? Moitas veces un estilo propio, como un Sí. xenérico. Non hai por qué. Falar da cada canción de cada tema, de cada artista, de cada cousa especificamente. Joder, al final a música non é toda a mesma, sabes? Todos somos artistas, vale? Eso podo cho comprar. Todos somos artistas, ao final todos facemos arte, vale? Pero non podes decir, por exemplo, que é a mesma música a música que pode facer Volk, a que pode facer, pois, eu que sei, Alex Arnoso, que agora antes facía rap e tal, agora fai máis música así máis melódica, te digo. O sea, que tampouco sigo moito, pero bueno, sei que fai máis música así rollo melódica e tal. Hmm. Claro, a ver, é verdad que tamén aí entramos en un debate máis complexo, porque ao final, tú se ves do rap, fixeche rap e tal, en que momento deixas de ser rapeiro, sabes? É como, eu creo que eso xa aí, o sea, eu, por exemplo, se eu mañá empezar a fazer outro tipo de música, deixaría de ser rapeiro despois de 15 anos facendo rap? Pois non sei por qué, sabes? Eso é máis complicado. Aí non teño unha opinión porque non sei que pensar. Pero, claro, a xente quere etiquetar todo, quere dar todo o mundo porque decir, va, yo soy rapero, pues queda ben, sabes? Antigamente ao revés, quedaba mal, pero hoxe en día queda ben, queda Hmm. guai. Yo soy artista urbano, pues tamén queda ben. Soy artista emergente, tamén queda ben, vale. Pero realmente ou eres ou non eres. Aunque tamén deberíamos deixar as etiquetas, que dices tú, deberíamos deixar as etiquetas en xeral, tío, e empezar a disfrutar da música esa etapa. Al final a música, mira, tío, para min é o máis guai que hai no mundo e deberíamos disfrutar a todos, tío. Non estar aí preocupado, vanme chamar isto, vanme chamar o outro, vanme decir isto, tío. Hai o que queiras, disfrútalo, e se gusta a ti, sigue para adelante. Mira, facer o que queiras, facer o que ti querías. En que momento é cando xa dis, vale, porque vou empezar a publicar, a compartir a miña música, quero que a xente escoite, quero facer cancións propias. Como foi todo ese proceso tamén de querer facer cousiñas, de ter idea de, wow, quero publicar, pero non sei, como falábamos antes, faltame ter a motivación. Como foron tamén esos meses previos ou esos anos previos a xa sacar música? A ver, eu quería sempre, que para, claro, con a miña edad, pois non tiña cartos, non podía permitirme nin gravar, ni nada. De feito, o meu primeiro problema foi, bueno, creo que o de moita xente, foi que non pode permitirme sacar música. Se eu por min fora, eu habría empezado a sacar música igual con 10 anos. Menos mal que non pude, tamén xo digo, pero bueno, habría intentado. Eu empecé con 15, que xa está bastante ben. Empecé con 15 anos, porque empecé grabando con micro da Play dun amigo. Gravei un tema chamado Acordes, que soa fatal, pero ainda sigue, é dos únicos temas que sigue disponible en YouTube, porque era o primeiro e facía ilusión e tal. Bueno, gravei ese tema e a raíz de empecé a gravar un pouco máis a miúdo. Que iba forrando, pois fun gravando unha maqueta chamada Sin trampa nin cartón, daquelas, que, eh, quedou 22 temas sin gravar, outros temas que nin cheguei a subir a YouTube, e ao final solo subín a SoundCloud, eh, tampouco sabía como subir temas a Spotify, bueno, un Cristo. Empecé por aí, pero realmente eu por querer quería sempre, o que pasa é que claro, era moi complexo, non tiña esa capacidade, eu non sabía, por exemplo, tampouco de onde sacar beats, porque non coñecía produtores, buscaba o típico beat de uso libre de YouTube, pero eso, unha vez probas os beats propios, é que non hai comparación, tío. O sea, é como moi diferente, tío. Moito. Nada, pues empecé así, despois fun mellorando e fun sacando máis maquetas, descubrín a Chache Groups,
que é a clásica páxina de rap en español, donde aí suben productores como el Puto Cocker, igual o coñeces, que é de aquí Sí, de Galicia e tal. sí, sí. El Puto Cocker tiña, por exemplo, 4 ou 5 mixtapes de beats, que tiña 100 beats, e eu iba descargando beats de aí, e iba subindo temas con eso. Claro, é o que digo, non, eu hasta fai 3 anos non empecé a sacar con beats 100% propios, todo o que sacaba era con beats de Touch Groups. A diferencia sería brutal, brutal, porque ainda que te deixes máis pelas, quedas moito máis orgulloso, moito máis contento do que faz. É que ao É final importante. eu entendo tamén, lóxicamente, é moi fácil, entre comillas, cando eres pequeno ou cando non tes coñecemento non podes chegar, pois eso, o que dis ti, entras en YouTube, buscas bits de uso libre, xente que eso daría para outro podcast, xente que usa bits roubados para as súas cancións, que eso daría para moito, pero non nos vamos a meter nese tema, pero bueno, ao final sacas cousas porque, bueno, descoñeces ou non controlas. Pero ao final eu entendo que facer un tema creado sobre un beat feito exclusivamente para ti ou que alguén te o fai pensando en ti ou que ti con ese produtor pois quero isto tal, hostia, cambia moitísimo porque ao final xa non é que a letra sexa túa, senón que tanto o beat como a letra van da man e un alimenta o outro. E sabes que só vas poder escutar ese beat aí. A min, por exemplo, me fastidiaba moito escoitar un tema meu descubrir que había 60 temas co mismo beat. E dicía, joder, non, non te sintes igual, non é Sí. o mismo de nivel de artista. Para min eso foi unha gran evolución, porque eu conocí a Darnes Prods aquí de Ribadeo, un saúdo por el, que de feito grabei con el todo desde fai 3 anos. El fai unhos vídeos bastante guapos. Agora con Pedrido, que, bueno, falaremos de máis tarde cando falemos do EP que ven, con Pedrido, joder, uns beats xa que se asemellan moito ao son que me gusta a min, así máis hip hop e máis rap puro, que ao final é o que máis me mola. Tamén é iso, topar o teu son, topar a túa esencia. Eu considero que é o máis importante. Eu, por exemplo, eu creo que sí que teño unha esencia. Eu considero que hai outros artistas en Galicia tamén que teñen unha esencia moi propia, e eso ao final é o que mola, tío. É o que dices tú, este é un bo rapeiro. Pode ser vídeo, pero é un bo, tío. O sea, é bueno. Mira, esos temas, vas subindo cousiñas, vas facendo cousiñas, chega ese momento fai 3 anos no que xa empezas a dar un paso máis, non, a facer temas máis propios, pero como falábamos ao principio, non, como dicíamos ao principio, neste ano está sacando moita música, este ano é un pouco entendo eu como un punto de aparte, non un punto de inflexión, máis ben, non, de veña, ahora as cousas xa van de outra maneira, se peor que falemos tamén, sacas este disco crudo, non? Porque sacaras varios EPs, pero xa este disco 12 temas, 12 pistas que estuve vendo aquí, cuidado, xa máis alá do tema cartos, máis alá do tema tempo e tal, xa é un paso adiante moi importante o feito de dicir, veña, vou con todo, vou con 12 pistas, vou con 12 tracks, como foi darlle a forma a isto e lanzarte á piscina con todo isto en riba? Foi moi bonito, tío. Eu ao final sempre tuve un sueño de gravar un disco. A mí sempre foi como o meu pic de decir, cando teña a sueldo vou gravar un disco. Claro, eu coincide todo, porque eu conocí a miña moza fai 3 anos, vai facer agora, mudeime con ela pois, en febreiro de fai 2, o sea, que vai facer 3 en nada. Aí foi cando conseguí ter traballo. Empecé a algunha parte do sueldo a destinar a eso. Despois, xa dixen, vou falar con Darnes a ver canto me deixaría gravar un disco e tal, porque, joder, molaríame todo. Foi moi bonito, porque ao final abrime moito nese disco, toquei bastantes temas, fixen temas dedicados á miña parella, despois tamén temas máis guerrilleiros, temas de vacile, temas máis tristes, teño temas un pouco de todo. Foi moi guai. O único malo que lle vexo é que como eu, evidentemente, pois, sou un artista pequeno, non teño tantos cartos sempre a mi disposición como me gustaría, porque eso é evidente, non se pode. Entón, iba grabando, gravaba pois 2 temas un mes, 2 temas o seguinte, igual un mes que podía repetir grababa 4, e claro, pois cando saquei o disco xa estaba moi resabiado dos temas, xa os sabía todos, xa os sabía, había temas que teñan un ano, casi 2 de gravados. Entón, claro, xa como que non o disfrutas igual. Disfrutaslo máis, se, por exemplo, o que subín hoxe de Verbal Kendo, gravei non fai un mes.
E saquei no hoxe, sabes? Un mes non é nada, non me deu tempo aínda a decir, va, tú hasta o carallo este tema. Mm. Pero sí que é verdad que crudo, pues sí que me pasa un pouco eso. Pero aínda así foi unha experiencia moi chula. Moi recomendable, se vas con calma, coñecín xente, fixo un montón de colabos, eh, colabos que, joder, que me apetecían, con peñas que me gusta como lo fai. Sobre todo coñecí moita xente a raíz de eso, É que que tamén é unha cousa do mellor do ramo. É que, mira, o de gravar, o de... é unha cousa que eu, por exemplo, claro, ata que coñeces, ata que sabes, ata que, bueno, controlas un pouquiño do mundillo, entre comillas, non és consciente, claro, eu doume conta de que cando alguén pode permitirse gravar un disco, pois meterse nun estudio un mes enteiro bueno, ou durante un mes poder gravar unha canción a semana, dos cancións ou tal, e poder gravar todo nun tempo moi concreto, non é o mismo que, por exemplo, eso, gravar un disco que empezas a gravar a primeira canción fai 2 anos, vas gravando, que tamén hai un cambio na túa forma de rapear, hai un cambio na túa forma de ver as cancións, hai un cambio en moitas cousas, que claro, ti fas un disco, dende fora seguramente non notamos tanto esas cousas, non? Porque pois non controlas tanto detalles de produción ou detalles de tal, pero o artista sí que di, hostia, claro, que esta canción ten 3 anos, incluso pois igual, ainda que graves que a mesma persona, pero gravar fai 2 anos a gravar agora, o resultado final cambia, moitas cousas se notan e sí que é verdad que esa espinita ten que estar aí como molestando, pero claro, Mm. o Sí, que sí, é falamos, que eu noto, é difícil, eu, gravar joder, todos xuntos tamén por isto, claro, porque claro, que non é, o sea, o difícil é eso, as que afasta, é complicado. Eu si tuvese un 10.000 euros na cuenta, pues habría grabado todo o disco un mes e listo. Pero claro, é moi complicado. Depois tamén as colabos son difíciles porque o que mola sempre é gravar os dous no mesmo estudo, claro, pero fai casos nos que non podes, tío. Por exemplo, Vigimeu, que sale comigo en Vagalumes, e a chavala que sale tamén, hostia, era complicado. Conseguimos que viñeran os dous. Tiñan un camín larguísimo hasta o estudio, que daba a 2 horas e pico. Pero, bueno, conseguimos que viñeran perfecto porque quedou moito mellor. Pero é moi complicado conseguir esa xuntanza. É verdad que en crudo conseguirlo con todos, o cual, oye, para mí é un gran logro. Pero depois, por exemplo, a promoción, os videoclips, a mí tamén me gustaría ter máis videoclips, gustaría ver que cada tema tuvera o seu videoclip, pero claro, se me meto neso, endeudo, sí, sabes? aí xa a pouco que sexa xa van a ser uns Sí, cuantos sí, sí. cartos. Uf, o sea, nada, iso é inviable. E nada, aí coñecendo xente e tal, pero nada, di que ibas falar, que Sí, te iba a cortei. dicirche das colabos precisamente que tiña aquí aberto. Vouche preguntar, porque estou vendo que o sea, hai un tema que é con Río, pero non sei se é un Río que eu coñezo, Pode ser. que eu coñezo un rapaz que rapea que se chama Río, que é de Ribadeo, que ten tamén un amigo que se chama David, que é produtor da IF, Sí, é ese, non? ese. Son Joder. colegas de Amoedo tamén e tal. Sí, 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 arriba tamén. que eu me levo moi guai sobre todo con David e con Amoevo, sí, sí, hostia, vale, vale, é que estaba fijándome agora no nome, digo, hostia, Río, claro, digo, sí, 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 hostia, que sí, pues, buena. é Río, Río. De feito, Río creo que foi a primeira persoa que foi o primeiro tema do disco que gravei, eso seguro. Creo que foi a primeira ou a segunda persoa que lle dixen de colaborar o disco, que como era ser un rapero de Ribadeo e tal, dixen, va, vou dicir e tal, que seguro que se anima, además mola bastante o que facía, animouse sin problema ningún, de feito, dimos moitos bolos xuntos. Dimos un en Coruña aí na Disfrutora fai un ano, que estou moi guapo, verdad? E rapeime o disco inteiro. Sí, que ese día, Moi ben. é certo, ahora que dices ese bolo na disfrutona, eu ese día non puiden ir. Algo tiven. Non sei por qué. Sí que había que non pudera ir. Pero que importante o das colabos facelas con amigos ou con xente que te aporte algo, non? Que Sí. hai colabos sobre todo a niveles xa digo underground, non, ao contrario, mainstream, que están obligadas por contrato discográfica, por cousas de colabora un artista que está pegado que colabora con outro porque a discográfica quere levantar ese artista, estas cousas que hai na industria que a xente non sabe, pero existen. Pero o nivel underground, o Vale. nivel do que estamos a falar, que é importante facelo con colegas ou con xente que sabes que te vai a aportar máis alá de que quede mellor ou peor o tema, que compartir tempo con eles, digas, joder, que ben o pasei. Sí, e que teñáis na mesma onda tamén, porque, joder, eu aí podo ver un colega meu que rapee, pero non compartamos nada. Entón, claro, por moito que tal, cóstame rapear contigo, Sí. sabes? Teño colegas que igual, pois,
fan rap e tal, e dicen cousas que a mí non me representan, xa me teñen pedido colaborar e tal, eu xa paso de contestar, porque é unha conversación que prefiro evitar. Sí, Pero claro, fáise mi te decir, tío, es que, joder, si dices estas cosas, yo no puedo colaborar contigo. Pero, claro, a ver, a amistad ao final é o máis importante porque disfrutas, pasas o mellor, despois hai máis bo rollo para os bolos e tal, porque se non, eu procuro, se eu colaborara, por exemplo, se eu non tuvese amistad con Clemente, que tamén sale o disco, non tuvese ninguna relación, como eu vou falar de dar un bolo xuntos? sí. Sabes? Como traballo, sabes? Non ten sentido eso. A mí non ten sentido así. E que ao final, ti vas a sacar un disco, vas a perder uns cartos, vas a perder un tempo en gravar, en facer todo, un disco que che vai a levar a un éxito de números ou un éxito vital, que creo que é o máis importante de facelo, que despois Sí. ti dentro duns anos vas a ver o disco, joder, non é o mismo ver un disco, pois eso, con Río, non, tal, que con Big Meu, e vas a dicir, joder, que guai que teño unha canción con esta xente, que guai que puiden compartir escenario con eles, e máis alá de onde chega a túa carreira, máis alá de cando pare a carreira ou cando sigas con ela, joder, botar a vista atrás e ver a xente que compartiches o camiño, isto sona moi Mr. Wonderful, pero é certo que ao final Non, é verdade. ti sabes perfectamente co tempo que levas xa o jodido que este mundo da música, o jodido que sacar cousas. Sí. Pois vas a dicir, mira, fixo cos meus, joder, pois mira, que guai. Claro, sí, disfrútalo moito, tío, é moi chulo, sabes? Podes ir o balonceiro e rapear nos Big Meu e o Vagalume xuntos, pues está moi chulo, tío. Son experiencias que vives unha vez ou dúas, pero sempre te marcan, sempre te acordas. E máis a min, que eu estou moi obsesionado ca música, encántame e tal, joder, eu vivo moito máis. Para min é super bonito de, pois, dicirlle a un amigo, va, tío, meteste neste EP ou neste disco si queres, si queres un sitio. Dicían que sí, tamén se pode decir que non, pero normalmente dicen que sí. Pois é unha sorte, tío, porque máis alá dos números é o que dixe, é a experiencia. Eu, por exemplo, para min, a pasta nunca se perde, porque eu sempre quixen gravar para poder ter os temas, para telos para escutarlos o día de mañá, porque tamén me fan pensar en como pensaba antes, Hmm. sabes? Ou hai temas que escuito hoxe que non digo cousas que diría hoy, pero, ollo, daquela decíalo. Digo, va, pois mira, pois todo pasa por algo. Hmm. Eso mola porque ao final son experiencias que se quedan para sempre, é o que dices ti. Eu, por exemplo, as miñas primeiras cancións escribíalas todas a man, escribía todo en hojas, follas de libreta, así, bastantes anos. E conservo todo, eu conservo todas as follas que teño, debo ter un troncho así solo de follas, tío. Hmm. Todo con letras, que eran malísimas, pero eran as miñas letras, e para min era super especial. A ver, hai que ter, o sea, é como ese primeiro tema, non, que dis que todavía mantés aí publicado. Ao final, Claro, esas primeiras letras, esos primeiros temas grabados, incluso agora este disco que agora faremos tamén do EP Shap, non? Do próximo EP, pero este disco, e agora pasan 20 anos e vas a escutar este disco e vas a dicir, joder, porque o vas a dicir, segurísimo vas a dicir, tío, sei que mal o fago ou que mal esta cousa ou tal, porque o tempo veiche levar yeah. a mellorar e a ver a perspectiva, pero Sí, para chegar a outro nivel de rapeo, a outro nivel de produción, a outro nivel de querer X cousas, hai que pasar por todas as etapas e eu creo que a mí moito me jode cando os artistas renegan da súa música e podo entender que digas, bueno, pues non me apetece que este, non, porque non o fago guai e tal, pero a cousa é que non queres que escoita a xente ou a ti dache un pouco de claro. vergonza, pero renegar por completo para facer algo No, eso ben hai que facer moitas cousas non, mal. É imposible, non hai ningún artista, por moito que nos queiran vender, que saque o primeiro nada, disco perfecto. Se sacou un disco moi bo, hai xente que saca un primeiro disco moi bo, hai moitas sí, cancións aí grabadas que nadie escoitou que que non se son sabe. horribles. Sí, que ao final é evolución, joder, todo o mundo funciona así. Eu, por exemplo, mira, Lendas de Pobo, que é un tema que se saquei fai pouco, bueno, fai pouco. Gravei no ano pasado, para min, a día de hoxe, tío, é un tema que non me gusta a execución, eu estaba moi nervioso cando fun gravar, porque foi a miña primeira experiencia no estudo grande e tal, estaba bastante nervioso, e non me gusta nin como rapeei, considero que mellorei, porque xa creo que, por exemplo, o Verbo Alquende é moito mellor, pero ainda así, tío, o sea, o cariño que lles teñen os temas, falábalo con Volk un día, porque, bueno, Chupito. Chupito, Volk, eu un día atrevíme, que hai que ter valor para facer o que fixen, de mandarlle o meu SoundCloud, que aí teño todos os temas de cando gravaba, vamos, mierda, e mandei todo, dixen, mira, escuta tal. E claro, tío, Volk dixeme, va, tío, entendo que a evolución e tal, e bueno, típico, toma aí un sermón de que eran malos e tal, eu xa o sabía, pero dixen, tío, para mí,
significa moito escoitar esos temas, tío, sabes? Danme como nostalgia, ainda que sepa que son comparados con hoy, son malos, pero a min dame nostalgia, por eso nunca podo renegar. Eu parecen de hipócrita, porque no fondo creo que todos sentimos o mismo, tío, al final. Pero bueno, hai xente que non, porque o orgullo vai por encima de todo, pero non é así, tío. A E, música é moi bonita e é unha evolución. e despois hai unha cousa que o 90% do público, 90% unha cifra aleatoria, non? Pero moita xente non imos a comprobar ou a ser capaces de notar a evolución que vos notades. É dicir, eu igual escoito algún destes temas teus de fai uns anos e, home, eu podo notar que evolucionaches, non? Podo notar que melloraches cousas, pero cousas que ti sí que sabes que cambiaches, forma na que a cadencia ou forma X de X cousas que ti sabes perfectamente que melloraches, eu como persona que non ten estudios nin sabe exactamente como se fai unha canción de rap, nin nunca rapeu nin nada, eu posiblemente non note a mitad das cousas que ti sí que vas a notar e vas a dicir, pues que isto, joder, que vergonza o que facía, que vergonza de evolución, non? Pero vas a dicir, hostia, isto Sí, tal, e eu vouche dicir, hostia, pues este tema está guapísimo. E ti vas a dicir, joder, ti vas a estar pensando, hostia, pues aquí meto esta palabra o digo mal, aquí a respiración non sei que, aquí tal, e eu, para min vai a ser a puta hostia igualmente. E que sí. tamén iso hai que valorarlo, No, dicir, eu podo... Sí. No, a ver, eu podo che decir porque non me gusta como estás editado, pero bueno, vergoña realmente tampouco me dá, o sea, no, eu no, son sincero, o sea, eu sei que ao final empezamos todos de unha maneira, tío. Naide nace sabendo facelo todo, naide nace sendo xa... O sea, seguramente escuitas o primeiro tema de Tupac, vai ser un... Bueno, unha mierda igual non, pero vai ser un tema normalito, tío. Non vai ser o último, sabes? Nin dos últimos. Entonces, coño, eu non podo enganar a naide. O sea, para min, os temas que vou sacando, no momento no que saco sempre é o meu mellor tema. O dos mellores. Sempre se digo, va, este tema é o mellor. Por qué? Porque é no que máis noto as tábuas. Despois, igual, no que ven, che digo que ese tema que era o mellor xa non é cambiou. tan bon. Por exemplo, con Crudo, que eu con Crudo sí que disfrutei moito todos os temas, pois hai temas que xa digo, pois xa se me nota ao nivel de agora comparado. Bueno, eso é bonito tamén, porque quer decir que melloras tú das conta, tío. Se non te das conta de que va mellorando, E despois ti dicías pero agora, bueno. con lendas de Pogo, non? Que foi a tua primeira experiencia nun estudio así un pouco máis grande. Hai unha cousa a ter moi en conta tamén cando se publican os temas ou cando escoitamos os temas dos artistas, que os cartos, lóxicamente, e o tempo. É dicir, vocalmente falaba con un tempo con cantante de Capital Moscow, dun grupo máis indie rock, que un día foi a gravar o estudio, entrou no estudio aquí en Coruña con Iago Blanco, chegou a gravar voces, el estaba ca cabeza en moitos sitios, ese día dixo o produtor, mira, non vamos a gravar unha puta mierda porque o que vas a gravar non se pode, que non tes a mente e a voz non vai sonar perfectamente. Moitas veces non se pode facer isto polo que falamos, que tes os cartos xustos, o tempo xusto do estudio e hai que ir tal. Pero hai que entender tamén que cando ti gravas as voces, ti podes rapear da hostia, pero si ese día xa non é que a voz este mellor ou peor, si ese día a túa mente discutiches ca túa parella, tiveches un problema no traballo, ti chegas ao estudio a gravar, se non estás 100% centrado, tampouco o resultado vai a ser o perfectamente que podes facer. Sí, no, eu empecé, ese día estaba moi nervioso, tío. Non sei que me pasou, que me deu como baixón. Estaba super plog, que non me apetecía gravar, o sea, non me apetecía estar ali, ademais, pero claro, eu tuve que ir a Porriño, a min quedaba 3 horas casi da casa. Claro, estaba ali moi plov, non estaba nada contento con como me estaba quedando, de feito, ainda que, pues, sorprendentemente, a xente gustoulle bastante Lendas de Pobo, bueno, oye, perfecto, pero eu non é o meu tema favorito, ni moito menos. Eso sí que é verdad, por exemplo, cando rapeo outro día no Teiba Ribas o tema, sí que é verdad que disfrutei muchísimo, tamén porque estaba con Volk, e, oye, ve, eu sei que non é unha letra mala ni nada, pero para mí, joder, comparalo, por exemplo, con Verbal Kendo, pues, hai unha diferencia abismal, tío. Pero Abismal, pero bueno, está aí, é parte da carreira. fíjate o curioso que unha cousa que tamén creo que os artistas teñen que entender e ti está claro que o entendes que é cando pensas e dis, tío, tú quero facer un tema, este tema que vai a ser a hostia, quero facer un hit, quero facer tal, ti podes ter a idea que teña na túa cabeza de que ese tema o vai a petar, ou neste caso, pois, a ti non estás tan convencido e a xente de repente os coite vai che dicir, buah, que puta pasada, e ti estás dicindo, joder, pois non, e a xente molalle, xa está, Sí, se ao sí. final importa que ti estés contento, lóxicamente, pois despois se a xente lle mola, pois que faz? Xa está, lle mola a xente, pois a tope, pa diante. Joder. Eu teño un temas de básquet aí
fai bastantes anos, chama Estilo de Juego, ten 3.000 visitas, a min pareceme, ahora mismo vendo con perspectiva en ejecución, pareceme horrendo, pero teño amigos e teño xente que dice que é o meu mellor tema. A ver, eu discrepo muchísimo, bueno, muchísimo, pero bueno, oye, se a eles disgusta, Pois xa está. cousa deles. É así ao final, é cousa deles. Mira, tes agora publicado este Verbal Kendo, non? Que acaba de salir. Dicías que saliu crudo, saliu todo o que empezaste a sacar por estar máis contento, por motivación. Dicías bueno, que tiveches agora uns meses un pouco máis complicados, máis anímicamente, iba a decir, máis anímicamente mellor, que ben falo cando quero, miña nai querida. Estás xa outra vez máis motivado con esta, bueno, quizás nova etapa, non? De publicar novas cousas neste momento. Sí, todo moito ben. O sea, a ver, eu tuve un ano moi bo en xeral, Parece que é verdade, cando se iba acercando o Rimas os meses dos antes, eu non tiña ninguna gana, o sea, non quería que chegara nada, porque sentía que tiña que non podía defraudar. Estaba con moita presión encima posta por mí mismo, pero estaba con moita presión encima. Digo, tío, que non podo perder rápido, teño que ir a darlo todo, tal, teño que deixar o estado alto, que veño de ganar, cual. Es como que me nublou moito a mente, estaba moi, pues eso, non tiña ninguna gana de improvisar ni nada. Pero despois os temas, bueno, ao final os temas sempre motivan. Todo surdiu gracias a Volk, como no, Chupito. que me pasoume un vídeo de Pedrido. A Pedrido xa o coñecía, xa o ubicaba. O que pasa que, claro, non me saían os seus... Xa seguía en YouTube e tal, pero non me saían os shorts sempre. E subiu xusto un short que era dicindo que estaba buscando artistas emerxentes, bueno, emerxentes non, artistas en Galiza, para poñerlles bits e tal, e xa, hostia, vou aproveitar e dixome Volk, aproveita e fala, e dixen, va, voulle falar. E falei, tío, e dixenlle de facer un EP e tal, e, joder, todo super fácil, o sea, facéndome bits aí, o sea, pedido un ser de luz, axudou moito nesto porque, joder, a min agora vou centrar moito rapar en galego, quero deixar a miña marca no rap en galego, seguir medrando aquí, dixen, va, pues vou facer un EP inteiro e tal, todo para adelante, pasou un montón de beats, sempre disposto a axudar, e dixen, va, vouche, bueno, como vas participar e tal, e non me vas cobrar un duro, tío, vouche deixar, xa vouche deixar. Si queres, faite un tema comigo no que poñas tamén voz, aparte do beat, e así tamén tes un pouco de protagonismo, porque tampouco me parecía xusto, realmente, tío. Entón fixo Verbal Kendo, que Verbal Kendo é un tema original de él, o Verbal Kendo 3, porque ten dos versións, e agora a terceira, que é conmigo, que é como un pouco así unha homenaxe a un tema que a min é un tema del que me flipa. Entón, dixen, metemos un remix aí de Verbal Kendo, tal, meto yo a miña letra, e sabes, tío, enseguida, o sea, isto surdiu enseguida, non tardou nada. Pero fíjate, comenzábamos a entrevista falando de como o Ceiba Rimas che fixo ter ganas ou motivación para dar un paso máis na túa música e agora nomeamos a esa persona que hai que ver Chupito se a nomeamos que é a que che puxo un pouco igual ti acababas facendo algo con Pedrido, non? Pode ser que en algún momento Sí, acabase facendo algo, pero como hai situacións, hai xente che manda Volk, Chupito, ahora sí, xente, o short ti contactas con el e xa non é que, bueno, fagas un tema, senón que se ven un EP en camiño e o que falamos. Tes unha persona que, polo que entendo das túas palabras, xa non é que musicalmente te está aportando, te este dando uns bits da hostia, poña voz neste tema, senón que te está aportando moito máis que o puramente sí, musical. sí, sí, e ademais, joder, é un gran, o sea, Pedrido é unha lenda no rap en galego, tío, é como faime ilusión tamén por porque por exemplo, por poñer un símil, en Estados Unidos colaborar con Dr. Dre, vale, por así decirlo, salvando as distancias en números, en calidade non tanto, pero en números sí. Non puedo decir, bueno, tío, pues, joder, a mí fai ilusión, tío, que ahora con Pedrido, cando lle dixen a algún rapero que vai sair no EP, que de repente non quero tampouco hablar moito, que iba a falar con Pedrido, quedou flipando. Tamén fixo moita ilusión, o sea, joder. O sea que, guai, guai. É que ten que ser a hostia, joder, algún artista que pasou por aquí ou algún que vai a pasar próximamente ou, bueno, algún que pasou claro, que non me contou sí, vale, bueno, alguén que me falou de cousas cando compartes canción, escenario por circunstancias ou grabación con un produtor que che mola, con un rapero que che mola, con un artista que compartes, joder, porque ao final aquí, por exemplo, en Galicia se nomean a X artistas como, bueno, precursores ou xente importante no rap, no hip hop e tal, non? Como Dios que te Crew, por exemplo. E hai outros que igual non teñen a fama
que poden ter eles ou outra xente, non? Pero claro, porque coñecedes, porque sabedes, porque estades no mundillo, claro, poder compartir con alguén que indudablemente isto é así, sen xente como a Pedrido, e eu, certo que non controlo moito a súa trayectoria, pero polo que me ten contado o señor Volk, Chupito, xente, tal, sen xente como a él, ti posiblemente o Ceibarrimas ou moita xente que está, igual non facíades rap en galego, non facíades cousas, porque hai que abrir camiño. E ahora que ti ahora continuas a túa carreira, des este paso a publicar íntegramente en galego, queiras deixar a túa pegada, acompañado de alguén como a él, mima, cuidado, Ya. que locura. Sí, sí. Claro, a mí, joder, é unha pasada, o sea, tamén me mola poder haber falado, o sea, cun disco feito e todo, porque non é o mismo que che fale, pois, o Festa, pre ganar Ceiba Rimas, pre ter disco, pre todo, que sí, que tiña música e todo o que queiras, pero non era o mismo que che falo agora que teño un disco, pois Pedrito, pois, igual me pode tomar máis en serio por eso, sabes? Sí. Para mí, joder, que unha persoa que ten así conocemento, que é unha persoa que ten táboas, se fixe en mí, me preste a súa axuda, además sin pedirme nada a cambio, pois, coño, é moi importante para min e, joder, é unha pasada. A verdade é que sí, está moi guai. Y seguro Está moi que guai e ojalá... Sí, sí. sí, digo, iba a decir justamente que seguro que xa compartir con el todo o tempo que falas, todo o tempo que che manda bits, todo o tempo Claro. que vas dándolle forma a ese futuro EP, tamén che está servindo para mellorar como artista, para mellorar a forma na que o faz e para aprender, porque ao final, joder, seguro que hai cousas que agora sabes máis ou as ves de outra forma grazas ao tempo que estás compartindo con el dándolle forma tanto a este Verbal Kendo 3 como ao que vai a vir no futuro. Sí, home, o sea, al final sempre poder escoitar os consellos dunha persoa así sempre te enriquece moito, joder. É como, por exemplo, Volk, Chupito. Volk a min ensinou un montón de cousas, porque tipo sabe moito, é moi apaixonado, sabes? Nese aspecto somos parecidos. Ele é moi gustanos moito o rap e tal, e compartimos moito. O que pasa que é verdade que, claro, eu son máis novo que Volk, xa acabé, creo que son 5 anos, ou sí, 5 ou 6. Esa brecha, pois, notase porque igual eu teño comportamentos que para el son moi infantiles, aunque, bueno, tamén é que Volk é demasiado maduro para a súa edad. Eso iba a Todo hai que decir, o dicir. sea, eso iba a decir, que é moi guai, pero a Volk veces ten, eu, sí, eu son Volk ten máis 29, pero parece que ten 40. eu teño A veces. 35. Eu teño 35 anos, Sí, vale? E eu hai veces que falando con el ou debatindo cousas ou compartindo opinións de cousas, eu a veces digo, joder, creo que o que ten 35 anos eres ti, meu. O sea, non son eu. O sí, sea, sí, é que e eu son pola maior que forma el, de falar así, sí, sí, pola forma de falar así pausada que ten, seria, pues sempre che dá como ese rol de papá, sabes? Pero bueno, Sí. está moi ben poder aprender de xente así, xa te digo. Eu, Volque, joder, eu posiblemente o vídeo que saquei do Facebook, falo todos os días con él, pasámonos movidas a montón, opinamos de música, o sea, é un grande, tío, a verdad. Que me podes contar dese P? Porque, lóxicamente, hai que deixar a incógnitas, hai que deixar sorpresas e hai que deixar cousas para aí. Pero, que podemos encontrar ou cara onde vai a camiñar? A ver, é un EP que de momento ainda non está todo traballado cerrado porque faltame pechar algunha colabo e tal, pero van ser todo colabos, menos un tema que vou ser eu só, porque tamén me gusta echar un pouco de cámara. Home, a ver, Eh, es tu libro, es tu trabajo. Tamén tens que ter ti o teu claro, protagonismo principal. Hecho que hai. claro. Sabes, non sei se vai ser a intro ou o final, pero bueno, un dos dos vai ser solo meu. Pero o resto vai ser todo colabos. Vai haber colabos con xente da nova escola, que está pegando forte en Galicia, tamén algunha persoa que é máis veterana, vai hasta haber, tamén é importante para mí, presenza femenina, que a mí mólame, porque además é un artista que me gusta moito o que fai, non vou a decir nomes, que hai varias que podrían ser, a min gusta tamén dar ese oco e, joder, poder colaborar con chicas sempre é moi especial tamén. Van ser todo bits de Pedrido, menos un, que é de Volk Chupito. Eh,
O resto son todos 100% de Pedrido, todo producido por Pedrido. E podes decir, si queres, o título. A ver, eu todo o que Que queiras Pedrido dicir... fai pouco. Sí, Cogo? vai chamar Cans de Palleiro. Cans de Cans de Palleiro. Palleiro. Mira, Facendo así un pouco referencia á terra galega. sen escoitar lóxicamente os temas, sen saber quenes van a estar, solo por esa descripción de xente da nova escola, xente un pouco máis veterana e tal, o termo Cans de Palleiro como título dun disco que vai a ser un 99% de colaboracións, salvo ese tema para que os focos estén en ti, me mola, eh? O sea, creo que está Sí. guai o título, sen saber lóxicamente o contido que vai ter, pero me parece un título de la hostia, eh? No, a ver, quero meter aí temas... Eu sempre vou facer rap de escuela e tal, pero ainda así tamén quero meter un pouco... Vou probar un pouco aí co funk, a ver se fago algo un pouco máis original, joder, porque si no fago sempre o mesmo. Pero bueno, vai ser todo así, rollo verbal kendo, machete, temas duros, e nada, vai estar guapo. Eu creo que vai ser posiblemente o meu mellor traballo esta data. Bueno, sempre digo o mesmo, pero eu creo que vai ser dos mellores, o que además vou me esforzar en gravar todo en un corto período de tempo, sin ter que estar esperando meses e meses para sacalo. Quero que como moi tarde en xaneiro teña sacado. Home, mira, o de... Isto é unha cousa que cando pasa sempre lle digo a todo o mundo. Dicir, é o meu mellor traballo, sempre vai a ser o teu mellor traballo porque é o último que fas e nese momento Claro. é o mellor. E iso se pode dicir con toda ca boca ben aberta, gritando moito porque eso é así, eso é así. Sí, sí. Pois Sí, sí, al final. estaremos aí atentos aí ao que vaya salindo, a como van a ser estes meses, estas semanas, ata que vayamos coñecendo máis cousiñas. Ten boa pinta. Sen saber as colabos, pero ten boa pinta porque sempre, joder, mola pues, ver o plantexamento que tes, como faz con Pedrido e andaremos aí atento. E imagino que tamén na túa mente, na túa idea, está subir a escenarios, non? Imagino que te molará Sí. ou tes idea de oxalá poder levar a tua música tamén bueno, a sitios onde porque A ver. o estudio está guai, non, gravar está de puta madre, que as cancións estén aí subidas, está guai, pero o directo é o que chama a atención. A ver, agora estou nun pouco no momento que estaba ao principio de non poder permitirme gravar, estou no mesmo, pero sin poder permitirme moito ir a estadios, tíos, ojalá, a escenarios. Sí que é verdad que, bueno, a ver, din algún bolo, de crudo din bastantes bolos a miña capacidade, pero eu non teño, a maioría de bolos que din, tens que levar tú os teus micros, as teus cosas, claro, eso non o teño, entón non podo, é máis difícil que os consiga Sí. dar. Pero, bueno, a ver, ainda así, sí que se hai algunha persoa que produzca eventos que queira contar comigo, que me fale, que eu encantado. Rap vai haber, intentarei que sea de calidade. A acordo e O de sea, chegar, eu, seguro. sí, o escenario, xa te digo, o sea, a mí encanta me rapear. Joder, por mí fora, cando saco EP, daría 20 bolos. Se por mí fora, ojalá. Pero tamén os medios é complicado. Pero bueno, nunca se sabe. É que Estou falando aí co Pedrido, que el ten máis contactos tamén para que me bote unha mão. É que é complicado, o sea, actuar eu creo que é un paso que todos tedes que dar e é obligatorio, lóxicamente, actuar e canto máis actúe mellor, porque tamén vas a mellorar, o sea, melloras grabando, melloras compartindo camiño ca xente, pero melloras tamén cantando en directo, porque eso que tamén te axuda, igual que as batallas axudan, non? Que falábamos antes. Pero tamén é certo que non é tan fácil, porque ao final precisas de cartos para alquilar salas moitas veces. Tens que alquilar ti a sala, co cal xa supón un gasto. Tens que ter o equipo, tens que ter os medios. Estamos falando de que ti estás en Mondoñedo, non? Dicías que Claro, eu vivo en Mondoñedo agora. claro, Claro, son de Ribadeo, pero bueno, non vivo en Mondoñedo. a mobilidade non é o mismo salir dende Santiago, por exemplo, ou así, que salir dende Mondoñedo para actuar en Vigo, que falamos, son unhas cuantas Claro. horas, a comunicación é como é, a vida laboral é como é, os traballos é como é, a vida de parella, todo Claro, isto son cosas que joder, eu sei que a todos os artistas, é iso. sempre os pregunto por isto, pero sei que todos os artistas estaríades todos os fines de semana actuando tres Sí, veces, venres, sábado, domingo e sesións dobles incluso se fixese se falta. por min fora, sí, además que eu disfruto moito, tío, cando, por exemplo, unha vez en Ribadeo digo un bolo de crudo, joder, eu creo que a xente cando me subí ao escenario non me conocía moito,
e iso que era o cabeza de cartel. O que pasa é que non me coñecía moito, coñecía máis a Río, Mm. foi a persoa que fixo os coros e tal, estuve organizalo el, pero, joder, a xente quedou super contenta comigo, viviuse moito o disco, gustou un montón a todo Dios, e esas cousas, pois, sempre te enriquecen e sempre te fan disfrutar e mellorar, porque, claro, tamén teño de algún bolo que igual a xente non se presta moita atención. Pero, bueno, eu cando empecé máis a dar bolos foi en micros libres, porque había en Vegadeo, nun barco, justamente onde pechou. Eu iba sempre que me hacían un micro abierto, pedíalo todos os meses. A primeira vez que fui, claro, era xente que iba a cantar canciones da Melendi, cosas así. Sí, sí, sí. E de repente cheguei ali co meu, con GLZ, un show do pai que tamén sai en crudo, e chegamos ali con rap propio, con instrumentales propias e tal. E claro, a xente quedou alucinada, o sea, rompimos todo, tío, o sea, a xente quedou, pasou de escuitar Mi barba tiene tres pelos a rap aí super oscuro, tal, e a xente quedou, pero xente igual 50 e pico anos que nunca escuitou rap, pero todos, ¡wow! A grito pelado, e estuvo unha pasada, eso para min é casi un orgasmo, tío. Eso pasou, aquí hai un micro aberto que se fai no Cazuz, aquí nun bar na Coruña. Eu teño ido algunhas que outras veces, pero normalmente o 90% ou o 100% sempre é xente que si fai os seus propios temas, pero guitarra, voz, percu e pouco máis, non? Máis poperos, máis indie, algo un poquinho máis rock. Sempre, non sei quen era, non me lembro o seu nome, eu vin un par de historias, non me quedei con quen era, pero un día que vin así, un día que non fun, e de repente vexo historias dun rapeiro, e digo, joder, hoxe que non vou, hai algo distinto ao habitual, de feito, pues, normalmente van sempre as mesmas personas, e ese día digo, joder, hoxe que non vou, había ese e outra persona máis, e digo, cago en Dios, algo distinto que claro, é certo que neses ámbitos de micros abertos e tal, non se estila moito, non, que vaya de rapeiros aí cas vosas bases ou con esas temáticas, pero que tal está guapo que vaya dese, joder, pues está ben. Pues a ver se vou pas, pues, así vou un día eu tamén, que teño ganas de ir dar un bolo. O Pois sea, de 4 5 días. Pois digoche, porque están volvendo a facer agora, estiveron aí paradiños. Feito tamén hubo agora un rollo, que parece que non tiña moi claro como era, que era tamén como unha liguilla tamén como un micro aberto, pero como unha liguilla que xa tamén xa volven facer, xa che mandarei para que estés aí, que, oye, nunca se sabe, sobre todo, pois mira, oportunidades para actuar. Mira, por ir Claro, ao final, se lle gusta a unha persoa, xa vale. Sí, sí, di. No, no, é que te iba a dicir, porque ao final isto é unha cousa, o mismo que ti motivaste para gravar cousas e sacar cousas por os cibarrimas, chega o Pedrido por Volk, Chupito xente, bueno, estas cousas que, circunstancias, non? Que van sucedendo porque te motivan ou porque chegas a xente ou tal. Nunca se sabe tamén onde vas a actuar, onde podes cantar, onde podes levar a túa música, e poida haber alguén dun festival X ou alguén dunha discográfica ou alguén dun asunto que che pode non cambiar a vida por completo, pero axudarte a dar un pasiño máis no que estás a facer. Que tampouco hai que pechar. O sea, a min os micros abertos, por exemplo, me parecen maravillosos porque a xente axuda tamén a perder os medos. Hai un rapaz que non sei o seu nome, o rapaz canta guitarra e voz. Eu as primeiras veces que o vin, bueno, a ver, non son eu quen é para criticar que eu non sei cantar nin sei tocar, pero ti agora o ves dun micro aberto a outro, joder, xa está máis solto, porque ao final te axuda tamén eso a soltar e oye, por que non? Sí, sí, eso é así. Mira, por ir rematando, Importante. por non roubarte moito máis tempo do que xa te estou roubando, que te dixera unha hora, e xa levamos unha horiña e media de conversa, pero eu son así, me gusta falar Bueno, moito mellor, joder. e como sempre digo, eu, como non me paga nadie e eu son o meu jefe, e se as dúas partes que estamos conversando temos tempo, pois se queremos estar unha hora e media, 2 horas, e a xente que está vendo isto, Sí, ó. como tanto YouTube como en Spotify, se pode parar e o día seguinte volves a escoitar no punto no que estás, pois non pasa nada, xente, escoitas un poquinho hoxe, un poquinho mañán, un poquinho pasado, Claro. hecho que hai, que ao final escoitades outros podcasts que duran moito tempo, que isto é unha cousa que, mira, me dice un día unha persona, joder, que ti faz as entrevistas moi largas, tal, non sei que. Eu digo, vale, pode ser que as miñas entrevistas son largas, a veces son mellores super Sí. elevadas, a veces tratamos temas máis interesantes, menos, a veces damos moitas voltas en X temas. Eso te lo compro. Pero ti te ves ao puto Jordi Wild
3 horas de podcast de Jordi Wild Ou 4, tío. que Hai leva veces que dura 4. que a veces leva a peña que digo, me cago en Dios os temas que están a tratar. Entonces, di que non che gusta o que fago eu. Sei que me escoitaches algunha vez, pero non digas que non me escoitas porque estamos unha hora e media falando. Eso sí que non. Ese é o cuento. O Eso sea, sí ese é que un non. cuento porque a veces vas no coche e poste pasas rápido. O sea, a min falar fai super rápido. E igual eu, se escutar este podcast, cando escuite tal, vou poñer no coche de fondo non vou estar aí pensando, guau, se levo unha hora, tío. O sea, a veces que hasta me quedan con ganas de máis. Por Pero eso, bueno, con ganas de máis, queda o convite aberto a que cando salga ese EP completo e xa estés presentando ese novo traballo, volver por aquí. Queda o convite tamén lanzado a Pedrido, por si se quede nese sí, momento pasar por aquí, porque aí sí que me molaría. É unha cousa que procuro facer. O fixen, por exemplo, con Amuevo, con David, cando entrevistei, que de feito gravei con eles cando presentaron o traballo presencialmente, e viñeron os dous. E sí que me mola cando é unha banda, por exemplo, unha banda de rock, unha banda de pop ou banda do que sexa, que veñan todos os membros posibles, que algún falará máis ou falará menos, pero que estén visibles. E neste caso, se volvemos a facer outra conversa, sí que me molaría que estivese tamén Pedrido, porque a veces, todos os colabos é complicado que estén, pero por exemplo, Pedrido, que sí que ten ese peso máis importante como produtor, como o beatmaker principal, sí que me mola dar visibilidade tamén, porque unha cousa que tamén estou facendo moito é falar dos produtores. O sea, ahora falamos de Pedrido, non falamos un poquinho, porque, hostia, sobre todo no vosso caso, non? En outra música tamén son importantes os produtores, pero que sería de ti sen a presencia de Pedrido, por exemplo, agora neste novo traballo, eh? Que os produtores son sí, ó. vitales, vitales. Sí, tardaría moito máis en sacar música, seguramente. Porque agora estaba nun momento que non estaba motivado para sacar música. O que pasa é que pilloume esta oportunidade e dixen, va, pues voulle dar. Eu, o tema do pen galego xa levo desde principios de ano pensando, pero estaba como que non apetecía moito sacar nada, ainda que saquei crudo, pero pilloume e dixen, va, pues veña, tiño que ir para adelante, que isto, joder, hai que aproveitar. Se non fora por isto, me habría sacado algo seguro, pero seguramente non de tanta calidad, Hmm. eso fijo. Pois o convite queda feito, para que veñades cando salga, sexa cando sexa. Yes. Esta é a vosa casa. E agora vouche facer o último bloque de preguntas moi rápidas, xa para rematar. Falamos de algunha persona da escea de aquí en Galicia, algún nome saliu así máis xenérico, pero se eu agora te pregunto, digo, Festra, ti que estás escoitando? Ou, Festra, que artistas son, bueno, non imprescindibles como tal quizáis, pero que son, bueno, os que máis escoitas ou os que máis valoras? Que me dirías da escena galega e que me dirías así a nivel máis xenérico? Te mollarías con algún? Sí, a ver, da escea galega, eu pa min, se tuvese que dicirche os tres que máis me molan, pois xa por non dicir solo un, a min eu diríache Big Meu, tamén ten un estilo moi pulcro, tío, eu disfruto moito da súa música. E evidentemente Volk, porque sacou un disco fai pouco que está buenísimo, o sea, o disco é unha pasada. Cuidado, cuidado. E tamén che diría, non sei se dous máis, diríache a Seba, o meu gran amigo Seba, diríache a Chucky Camaño, que descubrina fai pouco, cántame esa piba como lle dá. Pois anótome os A nomes escea galega diríache. anótome os nomes tamén para lanzarlles convites e que veñan próximamente por aquí a ver se se animan a pasar por aquí. E xa de fora de Galicia, con quen te quedarías? De fora de Galicia, hoy en día, diríache a nivel español, que agora mesmo non, o sea, bueno, Charlie cos Bastardos, que é o meu rapeiro favorito, o sea, Charlie é papá, sempre está aí. Diríache tamén Charlie e quizás agora mesmo, si por dar algún pouco, igual un pouco máis under, a ver, que non se me ocurre ahora mesmo nada. Pero, bueno, non sei, diríase Charlie. Charlie fijo. É que Americano diríase en WA, que ando moi agora, e Mobb Deep tamén ando bastante. É que o de preguntar por os teus artistas favoritos ou o que máis escoitas ou tal, é unha pregunta jodida porque no momento Sí, píllache pero ao momento complicado, non caes, tío. E despois digo, che,
Tía, sí que haber dito por exemplo, tamén me mola moito que fai Peque Llervo, o disco, mira, vou dicir tamén outro así, un disco de Super Mario Bronx, que seguro que vos coñece, tamén está, bueno, joder, é o amigo, aquele bo disco, que ahora mesmo non me acordo o nome do disco, tío, pero gustoume moito cando escutei, pasou o gol, de feito de unha copia, disfruteiro bastante. Diríache esos, así igual un pouco máis mainstream, porque pues, sí, non son tanto. Igual ahora mismo me quedaría ¿cómo se chama? Con Peque Hierro. A mí ahora mesmo na nova escola tamén mola moitísimo que fan. Estou segurísimo de que cando colguemos ou dentro dun anaco ou cando isto salga e volvas a ver vas a dicir hostia, tiña que ter dito isto, tiña que ter dito este outro ou podía Sí, falar sí. deste porque a mí, mira, eu fun xunto ao Capitán Sabrosura dúas veces o ano pasado e este a gravar nas dúas ocasións tiven que seleccionar música nesta última puiden seleccionar 20 temas de todos os estilos, fixemos un repaso do ano 2025 de todos os estilos, e claro, eu sabía que tiña que levar 20 temas con unha semana e pico de antelación. Fixeme unha lista, mirei esa lista, cambiei-na, fun facendo tal. Cheguei ali ao programa, estábamos xa no programa, lógicamente pasei a lista días antes tal. Estamos facendo o programa, e de repente, así nun momento de que estaba sonando unha canción tal, estábamos ali falando, e dime, joder, non metiches a X. E digo, hostia, me cago en Dios, joder, tal, cago na puta. Eu pensando, e é unha persona que eu escoito moito, e aparte de colega e tal, e dixen, mierda, que, joder, é unha oportunidade perfecta de que sonase na radio, tal, e dixome, joder, que estaba ahora pensando, tal, e empecé a pensar, e digo, buah, que podía ter metido podía tal, é complicado elexir e É complicado. seleccionar. É complicado, tío. O sea, a ver, eu sei, se pode decir a Charlie porque, joder, é unha das millas máximas influencias. Coño, pues, sempre estou pensando, suelo escutar moitísimo a súa música, pero sí que é verdade que agora tampouco estou ultra escuitando nada, o sea, estou máis ben de camino ao traballo, por exemplo, a mí pola mañá, porque eu entro moi cedo, non me entra música, o sea, renta a cabeza escutar música normalmente, sí que a volta sí que suelo poñer música cando vou ao gimnasio e tal, pero agora o que estou fazendo é revisionar moitos discos antigos de rap. Onte estuve escutando Vivir para contarlo de W, o se un tipo cualquiera Tote King, a seguinte teño ganas de volver a escutar a Mucho Mu, non sei se o coñeces, ¿No? pero Mucho Mu tamén. O moi recomendado, Mucho Muchacho, recomendadísimo. Siete notas, siete colores, xa te digo que te va a gustar, son buenísimos. Anoto aí que a min sempre me gusta tamén preguntaros por isto para eu, xente que non coñezo o mellor, anotala, se poden vir por aquí de puta madre, senón para escutar a súa música ou estar atentos a súa carreira. E xa, últimas preguntas, e con isto rematamos. Tes a dudosa honra de que che vou a volver a facer un test que eu facía na anterior tempada, que deixei no de facer esta Hostia. tempada, e que, do tempo para aquí, volvino facer, claro, os que vides por primeira vez, pois é unha gilipollez que non vos faga, porque vai ser respostas novas, vale? É un test, atención a isto, no cal se vai a saber se eres unha persona psicópata ou eres unha persona normal. Un test que Vale, vale. moita risa, pero está un test que está basado en estudios. Eu contratei estudios á Universidade de Mondoñedo, á Universidade de Ribadeo, á Universidade de Malpica e á Universidade de un pobo que está cerca de Vigo, que non me lembro o seu nome, pero que a universidade é moi top. Eu contratei estudios para que me dixesen isto é o que a xente ten que responder e isto que é unha persona psicópata, vale? O sea, é moi serio. Co cal, son tres bloques. Primeiro bloque, ben moi guai para a hora na que estamos, hai que cenar. Hai que cenar porque é un vicio que temos os humanos, que nos gusta comer, nos gusta beber, nos gusta cenar, e máis ou menos unha cousa ou outra hai que cenar. Entón, ti agora na túa casa non tes nada máis que uns cereales con leite. Calquera tipo de cereal. Normalmente mellor uns chocapic, vale? Que son así máis ricos, pero calquera tipo de cereal. Tes aí e a leite. Entón, ou cenas cereales con leite, ou cenas a túa comida favorita, pero cun condicionante. E é que tes que ir a un local que está a 30 minutos da túa casa, que eso é certo que ti estando en Mondoñedo e tente como ver a todos os sitios, é algo seguramente que non te resulte extraño nin te moleste, porque xa estás acostumbrado por desgracia a ter que moverte para todo, pero Ya, tes que facelo camiñando e baixo unha chuvia torrencial. joder. Tes que ir ao sitio no que está a túa comida, collela e volver para casa para cenala en casa. Con chuvia e camiñando. Jo, Que prefires das dúas cousas? ya.
que lleven polo que a cena, tío, uns cereales e listo. Vale. Que va, que va. Aparte de E, justo agora non ceno nunca. O sea que dá. cereales, pero que vai primeiro? A leite ou os cereales? Uf, pregunta diabólica, non sei cal é que debo responder. Eu digo che que vai primeiro a leite, porque así quedan os cereais arriba duros e eso tan riquísimos e duros, tío. Vale, bueno, esta é a túa resposta. Ao final desvelarei o resultado. A xente que xa escoitou as conversas sabe que a onde vai ir isto. E, bueno, vai para un camiño moi claro polo de agora. Vale, ti ahora, por exemplo, pois o mismo, estás co Pedrido, estás con Río, estás cos tus colegas, tal, así de noite, tal, non sei que, despois de gravar ou de estar aí facendo movidas. Pois pedís unhas pizzas, non? Para cenar, unhas pizzas, tal. E seides de festa. Seides de festa e por aí a pasalo ben, tal. Bueno, igual caen unhas bebidas espirituosas destas que ten o xeo, que o xeo a veces bueno, ten cousas raras, non? O xeo que ti diste, joder, que me sento mal el hielo, non? Estas cousas. E volves de madrugada ou a primeira da mañá. Sobrou pizza da noite anterior. Contemplas nesas horas intempestivas que chegas despois de estar de festa, contemplas comer esa pizza do día anterior? Seguramente sí. Vale. E Así como que a si non leva comerías? piña, mellor. Como a comerías? Fría ou a quentarías? Quentaría, E onde a quentarías? no microondas. No Ou un microondas. air fryer, que eu teño air fryer. Non, un air fryer, un air fryer. Na air fryer. Vale. Última pregunta, último bloque. Tamén de comida. Tortilla de patacas. Con cebola, sin cebola ou valeche calquera das dúas opcións? A min váleme moito calquera das dúas encantanme. Pasa que a min a cebola gustame que teña ben picadita. Si está moi, se nota moito, prefiro sin cebola. Pero preferir, a min dame igual, non teño preferencia. Pero se teño que mollarme igual sin cebola, porque hai xente que corta moi gorda a cebola, tío, e dame asco, eso, Que a non me cebola gusta nada o sabor así é tamén. máis grande que as patacas. Sí, a mí a tortilla de cebola con patacas non me gusta tanto. E agora ben, esa tortilla, con ou sen? Vamos a poñer que é sen cebola. Como a queres? Tipo Betanzos, así que navegue todo en el plato, que sea un ladrillo que puedas construir a Catedral de Santiago cunha tortilla como esa, ou un punto intermedio? Un punto intermedio, para mí perfecta é cando está cuajada, pero ainda ten un pouquiño de, pero moi pouquiño, que sea adorno, de liquidillo. Pero a min de Betanzos non me gusta, tío. O sea, non a disfruto. Pois sorprendentemente, Psicópata, ¿no? sí. Un 70% psicópata e desarrollo o porqué. Comezou moi ben, Hostia, chaval. comezou moi ben cando dixeches cereales con leite, porque eso é unha cena, é certo que hai cenas brutales, pero uns cereales con leite entran de puta madre. Seguiches moi ben cando dixeches primeiro vai a leite, porque a leite vai primeiro e despois vas aos cereales, así sempre podes coller os primeiros máis durechos e os outros van a estar un pouco máis blandos, pero ben, esa parte. Agora ben, quentas a pizza do día anterior, a quentas, a solucionaches un pouco porque a air fryer pode ser que este mellor, pero quentar a pizza o día anterior, sobre todo no microondas, vai a estar moi chicle e iso solo o comen os psicópatas, porque no é certo que borrachos, cando un está borracho sobre todo, pois fai cousas ou se come cousas que bueno, que sei, xa está, pero non é excusa. Que a pizza non hai ningún tipo de excusa. Entón, non se pode comer. O sea, a pizza ten que ser fría, que este puta madre. E agora ves que a tortilla que vale che calquera das dúas, bueno, prefires sen cebola, sobre todo se a cebola non está moi ben picada, por aí vas moi ben, pero dixeches, intermedia. Ibas ben, unha pregunta aceptable, unha resposta aceptable, perdón, pero cando dixeches que de Betanzos non, aí o nivel de psicopatía volveu a subir, porque, joder, eu a prefiro que este así máis cojadita, que teña así que a cortes e caiga un pouco de ovo, a prefiro así. Pero me pos unha tortilla de Betanzos e te la voy a comer, pero vamos, o sea, sen Ya. miramientos. No, a ver, comer comes. Eu non vou decir No, que no, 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 tío, no, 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 como, no, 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 como. no, xa está, eres un psicópata, no, no, Eh, no se soluciona ahora, Somos no. psicó... No, xa lo sabía eso, que somos psicópatas lo sabía. Pero bueno, a tortilla comes la cabeza, a tortilla está buenísima. Pero es verdad que prefiero la más cuajada, para mí. Cestra, tío, mil gracias por este gran A ti, anaco joder. que
casi 2 horas ao final que temos aquí de conversa. Gracias pola túa filosofía, gracias pola túa forma de ver as cousas, por esa forma de ver o rap como creo que se debería ver, non? Mantendo esa idea e esa filosofía original, por esa idea de que o que importa non é os números, sino o que importa é o camiño, a xente ca que estás e disfrutar do que faz, e por ser tamén, bueno, en certa maneira, claro con que a vida dun artista ou a vida dunha persona ou a vida dun cantante, a vida da vida en xeral do ser humano, pois ten os seus momentos bons e ten os seus momentos un pouco máis de ánimos máis baixos e que, bueno, que tentar seguir o camiño, non? Como falamos un pouco, pois, momento baixo, agora estar motivado en querer sacar este novo EP que ven aí e gracias por mostrarte como te mostraste, que a min personalmente teño que dicir que a conversa molome moitísimo, xalá a xente que o pode escutar o disfrute. Último chupito, xente, oxalá que Volk a disfrute, que falábamos ao principio del. Creo que os dous, o noso éxito personal nesta conversa non sería que a conversa teña 1000 visitas, senón que Volk diga: chavales, falachedes guai, o pasei ben. Sí, si Boy dice eso, entonces ya podemos dar por ver por una cita, ¿sabes? Sí, xa está. É que o peor é que o que falamos, se non lle gusta, se hai algo que non vai nos dicir, joder, que aquí falachedes isto, que aquí repetichedes isto 4 veces e que non sei que, o vai dicir. Sí, Cuidado, bendito que os sempre lle agradeceremos que diga as cousas, porque aparte as di con respeto sempre, que nunca o fai a maldad, senón que o fai para que melloremos todo. Eso hai que dicir. Volk é un pouco como ese dentista que non recomenda colgate. Tal cual. Ese sería Volk. Tal cual, tal cual, tal cual. Tío, espero que estiveses cómodo e que o pasases ti tamén guai. Sí, joder, moi ben. Pasei moi ben, tío. Nada, moitas grazas. Sigue vendo o aporte que faz, joder, que está moi ben. Que os artistas que non teñamos moita fama e tal, podamos ter un oco para expresarnos, vale moito, tío. No que respecta ao público, a xente que puido chegar ata aquí, vimos duns meses, unhas semanas moi guapas, non sei que número de conversa vai a ser esta, porque no momento no que estou grabando non sei que número vai a ser exactamente, pero está sendo unha quinta tempada moi guapa. Non vou dicir exactamente o que, porque todavía non pasou, cando isto se emita. Hai algo que personalmente me parece unha loucura que espero que pasase, se non pasou, pois a xente os ides a quedar con ca dúda de eso, pero levamos moitos proxectos moi guapos, xente, moitos proxectos que merecen a pena ser escoitados, e de escoitar a música de Festra, e de escoitarlle unha oportunidade, se non vos gusta, pois non pasa nada, pero dalle unha oportunidade que creo que é importante, bueno, escoitar, e sobre todo xente escoitar, non unha vez, senón 2, 3, 4 veces, porque é certo que a primeira vez podes dicir, non me mola, pero igual unha segunda, terceira, encontras as cousas boas, así que ide escoitar a música de Festra. Non sei cando isto vai a rematar, nestes días estaba reflexionando cando vai a rematar, eu creo que en algún momento isto vai a acabar, sei que quero continuar de outra maneira, pero isto vai a acabar, pero mentras siga tendo ganas, mentras siga tendo forzas, mentras siga tendo ilusión por pasar 1 hora, 2 horas ou 3 horas falando con xente de música e da vida, isto vai a seguir e se van a venir xente conversas que xa vos lo digo que van merecer moito a pena. Así que calo xa a boca, ímonos todos a tomar polo cu, ímonos todos a disfrutar da vida, ou non, cada un, pois o que teña por suerte ou por desgracia, e como digo sempre, xente, sen música se pode vivir, hai comida, hai bebida, temos nutrientes, o corpo vai a poder sobrevivir, pero unha vida sen música, sen un solo minuto de música ao día é unha puta mierda, así que xente, vémonos na próxima conversa, pero sobre todo vémonos onde haxa música en directo e sobre todo se esa música é de Festra, pois mellor que mellor. Ata a próxima, xente. Chao, chao.